Ben, bons días a todos. Iniciamos a sesión plenaria da data 19 de decembro de 2018 co seguinte orde do día. Primeiro punto, aprobación da data da sesión anterior. Siguiente punto, expediente número 1340/2018, resolución de reclamacións e aprobación definitiva da modificación da base número 33 das bases de execución do orzamento. Ángel. Sí, como se conta na documentación do pleno, pois houve un erro aritmético, xa que o consignado son 35.000 euros, non 30.000. Na parte expositiva do acordo de modificación inicial xa se refire en todo momento a un incremento de 20.000 euros, que sería para as Promor. No debate plenario fixose sempre alusión a esta cantidad. Eso simplemente un erro aritmético. Ben, gracias, Ángel. E Ana? E Isabel? Bueno, despois de que se aprobaran as bases, bueno, decir que isto xa se retoma desde o pleno de abril do 2018. No anterior pleno, nosotros dámonos conta de que hai ese error e nosotros metemos por registro esa modificación. Ahora, a min quero facer dúas preguntas. Cando vai firmar o convenio das Promor e cando lle vai dar estes 35.000 euros? Porque o que nos interesa é que cobre as Promor os 35.000. Ben. E algún máis? Carlos? No. Rafa? Sí, varias cuestiones. Vamos a ver. En primer lugar, corregir a compañía de corporación. Esto no empezó este año. Esto empezó el 7 de julio del 2017. Pero vamos por partes. Estamos hablando de Aspeomor, una entidad que se ha puesto de noticia estos días por la visita de la consellera de Política Social a dicha entidad, y donde el señor alcalde utiliza medios públicos, como es una página del concello, para hacer una crítica política. Si quiere criticar políticamente una visita de una consellera, señor alcalde, utilice su página del PSOE, pero no la página que es de todos. Se queja usted, señor alcalde, del protocolo. Es decir, de la visita de la señora consellera, lo que le preocupa es el protocolo. Y una persona, señor alcalde, tiene que saber que viene donde la invitan. ¿Invitó usted oficialmente a la señora consellera a visitar la casa consistorial? No, evidentemente, ¿verdad, señor alcalde? Se queja usted que la avisaron con 3 días de antelación. Nos gustaría saber con qué antelación, porque ya le adelanto que van a venir más consejeros. ¿Y con qué antelación necesita usted para estar? Señor alcalde, la señora consellera vino a trabajar a la residencia de ancianos. No diga que sí, señor Cao, es que sí. Tome nota, de paso se lo digo, tome nota. Mire, señor alcalde. Usted non está na orde do día. Sí, esa es Promor. Y usted no dirige el pleno. Señor, que non termine. No, estoy en el punto de los Oxe, por la mañana que non sabía se noviembre del 2011. Un señor que se presentaba en las primarias del Partido Socialista, como pone aquí, personajes del Partido Socialista como el señor Muras visitan Aspeomor. Esto sí que es política, esto sí que es utilizar Aspeomor políticamente, no venir a trabajar y ver las necesidades. Una consellera que lleva pocas semanas en el cargo y que uno de los primeros sitios que ha visitado ha sido precisamente Ortigueira, su residencia de ancianos, y Aspeomor, que necesita de muy buena ayuda, como los que trabajan allí bien lo saben. Volviendo al origen, señora Garreta, no se ponga, no se alporice. Mire, como decía, esto empezó el 7 de julio del 2017, con una solicitud por escrito presentada por nosotros, donde solicitábamos que, ya que ustedes se querían cargar y se quieren cargar, y se lo van a cargar la Fundación Ortegalia, destinar esos 25.000 euros, pues fundamentalmente en su mayor parte a Aspeomor. 17 meses después, esa es gestión, eso es eficacia, eso es preocuparse por Aspeomor. 17 meses después, primero con disculpas de que no se podía, después de que no sé qué, después de que no sé cuánto,
pues al final vamos a conseguir aprobar definitivamente dar ese dinero de la Fundación Ortegalia a Aspromor. Pero se lo digo fundamentalmente a la presidenta y al personal de Aspromor, no se queden muy tranquilos, porque dentro de 12 días, el señor alcalde va a firmar una prórroga de unos presupuestos para el año 19. ¿Por qué? Porque no quiere, o no sabe, o las dos cosas, hacer unos presupuestos, como hacen todos los ayuntamientos, para el año que viene. Bien, ¿eso qué va a implicar? Pues que esta partida que hoy vamos a aprobar, que se den 35.000 euros a Aspromor, el señor alcalde va a firmar reducírsela otra vez a 15.000 euros. ¿Por qué? Porque al no hacer los presupuestos, se prorrogan los anteriores y las partidas vuelven a su crédito inicial. Es decir, dentro de 12 días usted le va a quitar otra vez estos 21.000 euros a Aspromor. Con lo cual, los señores las señoras de Aspromor no creo que estén muy contentos. Indudablemente, como lo importante sí que es Aspromor, como presentamos nosotros, repito, hace 17 meses, iba siendo ahora, pues evidentemente nuestro voto será a favor. Pero recuerden estas cosas, señores, y sí que ¿cuándo va a entrar en vigor esta subvención nominativa? ¿Lo sabe alguien? Nadie lo sabe. Bueno, pues yo les advierto a los señores de Aspromor que les quedan 12 días para firmar el convenio y justificarlo. Lo de pagarlo ya es escandaloso, porque según nos comunicaron el otro día, a día de hoy el ayuntamiento, que se preocupa tanto por Aspromor, les debe alrededor de 50.000 euros. Y allí hay nóminas que pagar, y hay personas que atender. Y entonces, menos viajecitos a Sevilla y más trabajar con las entidades locales. Diría un brasileño, menos samba e máis traballar. Nada más. Ángel. No, nada más, simplemente Vale. llevar a cabo a ampliación de esta cantidad para Aspromor, que era un R nada más. Bien. Van a cobrar en tiempo y forma, claro. Vale. E antes da votación, simplemente aclarar que o erro é un erro de contabilidade, non é un erro do goberno, que se detectou no Isabel Rego, e hai que facer os trámites outra vez para chegar a este punto, e tan pronto pasamos este pleno, inician os trámites de publicación, firma de convenio e pago. Por outro lado, quero aclarar que simplemente o que se recorda a conselleira de Política Social é o protocolo a seguir. Eu, como alcalde do Concello de Ortigueira, o que teño que manter é o control da orden desta institución e o respeto á institución. O resto, eu estuve en unha residencia de ancianos, estuve en Aspromor, non sei se entendeu a nota ou non se entendeu, simplemente manteño a orden como alcalde. Nada máis. Quero que no Concello de Ortigueira, cando nos visita un conselleiro, unha conselleira ou calquera outra autoridade, que como institución que se nos respete. Nada máis, non hai outro tema. Non ten nada que ver con que veña a residencia de ancianos, é un cantado, que veña a Aspromor, tamén moi contento de que veña a Aspromor. O que lle pido, o que lle pedín, é que faiga todo o posible por poñer todos os medios necesarios para que tanto a residencia como o centro que siga funcionando ben, e eu, vin que a vontade é que se van a facer cousas positivas. Simplemente o que lle pido. Iso non quere dicir que non se respete o Concello de Ortigueira. E todos, como corporación, temos a obligación de facer que ese respeto que exista. Se calquera de vosotros estades aquí como alcaldes ou como alcaldesas, debedes de facer o mismo. Se alguén nos visita a Ortigueira, que visite o Concello, que firme no libro, todos estes temas que nos gustaría. Despois, o tema da invitación. A mí, personalmente, non pasa nada. Pódenme chamar por teléfono móvil e dicirme que veñen, pero hai outros medios nas institucións para dicir con autoridade que ven aquí, máis representando a Xunta de Galicia e a Consellería de Política Social ou outra. Señor Penaba, diríjase ao señor Gerón que Bueno, ten o problema. diríxome a todos para explicar por que sale esa nota. Simplemente, por respeto institucional, que como alcalde eu teño que velar que exista, nada máis, e vosotros tamén. Pasamos logo a votación, votos a favor. Unanimidade. Moitas grazas. Siguiente punto, expediente número 1615/2018,
establecemento dun complemento retributivo aos empregados públicos en situación de incapacidade temporal ou licencia de enfermedade. Ángel, explicas. Sí, bueno, establecemento dun complemento retributivo aos empregados públicos en situación de incapacidade temporal ou licencia por enfermidade. Bueno, o pasado 9 de marzo de 2018, empregados e empregadas dos servicios das administracións públicas firmaron o segundo acordo entre o Goberno e os sindicatos para a mellora do emprego público. E, bueno, nesta disposición establecese que cada administración pública poderá determinar, previa negociación colectiva, retribucións a percibir polo persoal ao servicio dos organismos autónomos ou entidades dependentes en situación de incapacidade temporal e no caso de persoal funcionario o que lle houvese expedido licencia por enfermidade. E se determinan as reglas do complemento retributivo. Bueno, no ámbito do Concello de Ortigueira, a Mesa Xeral de Negociación dos Empregados Públicos na sesión de 28 de novembro de 2018 pois acordou por unanimidade recoñecer a plenitude retributiva para o persoal funcionario, estatutario ou laboral ao servicio desta administración que se encontra na situación legal de incapacidade temporal, garantindo durante esta situación a percepción do 100% das retribucións ordinarias correspondentes ao mes de inicio da incapacidade temporal. Entón, simplemente, bueno, ratificar o acordo alcanzado pola Mesa Xeral de Negociación do Concello do 28 de novembro de 2018 para que, bueno, se alcance o 100% das retribucións ordinarias do mes de inicio da incapacidade temporal. Gracias, Ángel. E Ana? No. Isabel? Eu teño unha serie de preguntas. Está ben que intenten aumentar o complemento retributivo, pero que cantidade se prevé que se vai incrementar e como o vai facer? Porque xa que os presupuestos están prorrogados, cando lle día usted habilitado crédito, pobre do que teño, Dios queira que non teña ninguna incapacidade ni que esteñan de baixa. Como vai facer para aumentar e que cantidade se prevé que se van incrementar no capítulo 1? Supoño que vai. Sí, continúa. No. Xa lle respondo por todo. Ou eu. E Carlos? Non, eu agardo a escutar un pouco a resposta en relación ao que comenta Isabel. E Rafa? Non? Podes explicar como estes aumentos? Sí, a ver, es que realmente no existiría un aumento. Cuando una persona está de baja, deja de percibir una serie de cantidades. De lo que se trata es simplemente que no se le apliquen esos descuentos, que cobraría al 100% como si estuviera trabajando. ¿Alguna intervención más? Sí, bueno, creo que queda xa aclarado, entendo, Isabel, non? Ben. E pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 8 a favor e 3 abstencións. Se aproba este punto. Siguiente punto. Expediente número 1203/2017, desafectación dun edificio destinado a servir de residencia aos docentes do CEIP José María Laje. Ángel. Sí. O Concello de Ortigueira é propietario do edificio en concreto que se quere desafectar. Este edificio está destinado a servir de residencia aos docentes do CEIP José María Laje. Sen embargo, segundo os informes técnicos do 17 de febreiro de 2014 e 9 de noviembre de 2015, este edificio está en moi mal estado e non cumpre requisitos mínimos de habitabilidade exigidos pola normativa vixente. Consecuentemente, na actualidade xa non poden destinarse aos fins que está adscrito. Entón, pola súa situación próxima ao CEI, a biblioteca e máis a escola de música, considérase que o espazo que ocupa este inmoble sería un emplazamento adecuado, ampliar a zona destinada ao tráfico rodado e estacionamento de vehículos, coa finalidade de evitar que siga producindo unha saturación dos mesmos e crear unha praza pública ornamental que permita a rexeneración urbana e posta en valor desa zona do municipio. Ben, gracias, Ángel. E Ana? Sí, supoño que agora non teremos sorpresas neste pleno e será o que está dicindo o portavoz, porque o outro día, como andamos polo pueblo, un dos afectados
dixen que o que usted falara con el e o que trouxera ao pleno era completamente distinto, e creo que o falou tamén cos outros compañeiros. Espero, eu vou votar a favor, espero que non leve unha sorpresa que sea o que diga, non diga unha cousa e faiga outra. Isabel? Levamos andado 3 puntos da orden do día e xa levamos 2 errores. Non quero pensar eu cando levemos os 10 puntos, 12 puntos que levamos. Porque isto eu non estuve no anterior pleno, pero sí que é certo que eu estuve na comisión informativa do anterior e concretamente o señor Quirón presentoulle se iban esta vivienda concretamente, vostede dixo que sí. Pola documentación que vin eu despois e pola acta do pleno, vexo que mete dúas referencias catastrales. E nesas referencias catastrales corresponde a familias que estaban vivindo nesa inmueble. Sabe que non se puxo en contacto con esas familias, non falou con esas familias, e a mesma sorpresa que tuveron eles tamén a tuvemos nosotros, porque nosotros estábamos convencidos de que iba o edificio que estaba en estado ruinoso, como certifican os informes dos arquitectos. Entonces, vista a documentación, sí que agora é certa, sí que afecta a ese bloque, pero isto xa puido estar aprobado no pleno de outubro, co cual volvémonos a demorar outros 3 meses, considerando que usted nunca pon nin o pleno en tempo nin en forma. Calculo que non ha de haber problema, porque isto tampouco se vai facer a desafectación antes de que veña a próxima legislatura. Bueno, gracias, Carlos. Pois entendín na comisión que estábamos a falar de 2 bloques e que quedaba o terceiro bloque sin desafectar, non? Non era iso. Non, va unha hora. Justo al revés. Explico, ao final explico. O sea, o bloque xa se debateu no último pleno. O bloque habitado, perdón, o bloque habitado vai quedar igual polo de agora, non? Sí. Neste neste pleno sí. Explico, Isabel. Que había un erro no pleno anterior. Continúa, Carlos. Nada, simplemente eu dixen que estaba a favor de facer o que dixemos. Si no papel, si a letra pequena, porque non lín a letra pequena desto, porque entendín que estaba todo ben, hai algún erro, pois que se subsane. En principio, se está todo correcto como está agora, eu voto a favor. Correcto. Y Rafa. Sí, nosotros vamos a votar a favor, como ya dijimos en el pleno anterior y como dijimos en la comisión, siempre y cuando se tratara solo del edificio donde no hay familias viviendo. Donde hay familias viviendo, como dice nuestra compañera de corporación, usted nos engañó, en comisión nos dijo una cosa y trajo el pleno aquí pasado otra. Hoy ya viene lo que se trató inicialmente. No, no intentemos confundir a nadie. No. ¿Cómo confundir? No. Eu termino a intervención e aclaro. Coja el acta de la comisión y verá que yo le... Pero, además, señor alcalde, ¿cómo puedes mentir habiendo tantos testigos? No le pregunté yo en comisión, le dije, en comisión, le trato, no, del señor alcalde, le dije, Juan, ¿estás seguro de que va el edificio ese solo? Y dijiste, sí. Y no llegamos al pleno y no querías meter todos los edificios. ¿No fue así? Explico eso. ¿Cómo que lo explica? Bueno, termino, aclaro el tema, Explico. previo a votación. Sobre todo la familia que está allí viviendo, explica. Vale, isto xa se tratou no último pleno. O tema que calera, volvemos a debatir outra vez o mismo, que non se trata disso, non se trata de debatir o mismo, trátase de traer o punto e aclarar as cousas, non? E isto quedou aclarado noutra sesión plenaria. Vamos a ver, onde estaba o problema? Nosotros pretendemos a desafectación de 2 edificios que están en mal estado. Isto é o que se levou a comisión e ao pleno anterior. Un deles é o que está diante da biblioteca e outro é o que está hacia a parte de abaixo, que está todo inundado de agua en mal estado. Ben, falouse en comisión de que non se falou do edificio onde está residindo a xente, porque ese edificio non se plantexou a demolición, tal como se falou, porque hai vivindo personas e temos, aparte, os costes que podemos ter, recordade. O que pasa? Que o que se detectou no anterior pleno é que os 2 edificios, digamos que da esquerda, que están todos na mesma parcela, detectou no urbanismo. Non se pode, ou nese momento non se podía facer a segregación e tería que ir todo xunto, é dicir, que teríamos que pedir a desafectación dos 2 edificios xuntos, máis do outro que está separado. Ese era o tema.
non queremos eso. Entonces, como non queremos eso, por eso ven hoxe a pleno. Agora, desaféctase este edificio, o que está solo, e quedan os outros sin pedir a desafectación. Cando se pode facer a segregación, que polo que me din, creo que se pode facer a segregación, pois farás a segregación e plantearás a desafectación do edificio de abaixo e quedará o outro como está. Nada máis, non hai outro problema. Non hai ningún erro máis e non houve ningún erro que simplemente cos servicios de urbanismo comunican que pensaban que se podía facer a segregación da parcela dos dous edificios e non se pode facer, pero non, nada máis. Bueno, ese é o caso, esta é a claridade do tema. Non hai outro engaño, nin moito menos. Eu non podo saber todo o que se pode facer ou non se pode facer no urbanismo hasta que me din. Cando sei, eu traigolo. Se na comisión non estaba eso claro, pero eu non digo un día unha cousa que le diga outra. Nada máis. Pasamos a votación. Non nos vai deixar réplica, non? E non, vamos a pasar xa a votación porque este é un tema que está máis tratado. Para que? Votos a favor? Xa temos as redes sociales, como digo usted. Votos en contra? É que é un punto xa tratado, saber, non vamos a seguir dándolle voltas ao mismo cando está foi tratado suficientemente porque non claro. trataron ben nun principio. Bueno, acabo de explicarlo. Sí. Expediente, siguiente Una punto. mentira. Expediente número 1627/2018, solicitud de prórroga de concesión de manial outorgada para o condicionamento e regeneración do Porto de Ladrido. Vamos, perdón. Da solicitud de prórroga da concesión administrativa do Porto de Ladrido. Bueno, contar un pouco que, o 23 de xaneiro de 2004 otorgouse este Concello a concesión para ocupar de dominio público marítimo terrestre con destino ao condicionamento e regeneración do Porto de Ladrido. Unha dita ocupación tiña por obxecto o condicionamento e regeneración do Porto de Ladrido, clasificado como un porto tradicional, e fixeronse unha serie de actuacións contempladas no proxecto. E despois, o día 5 de marzo de 2004, o Concello en pleno aceptou o prego de condicións. Segundo o prego de cláusulas particulares da mesma, prorrogouse por un plazo de 15 anos, prorrogables por outros 15, previa petición do concesionario e de conformidade ca administración outorgante. Entón, a día de hoxe, a súa finalidade segue sendo necesaria para un bo uso por parte dos vecinos e visitantes, xa que o Porto de Ladrido constitúe un lugar habitual de varada de pequenas embarcacións, tanto deportivas como de pesca, así como punto de reunión do pobo. Entón, por iso solicitamos unha prórroga de outros 15 anos para a ocupación deses terreos para acondicionamento e regeneración do Porto de Ladrido. Ben, gracias a Ana. No. Isabel? Carlos? Nada. Nada. E Rafa? Nada. Pasamos entonces a votación. Votos a favor? Unanimidade. Siguiente punto. Expediente número 1626/2018, que é a solicitud de prórroga da concesión de manial outorgada para o condicionamento do entorno natural de As Furnas. O 23 de xaneiro de 2004 tamén se otorgou este Concello unha concesión de ocupación de 731 metros de terreos de dominio público marítimo terrestre no entorno natural das Furnas. Esta ocupación tiña por obxecto o acondicionamento e mellora dun área de estancia no Noiro, como a dotación das infraestructuras mínimas que faciliten a realización das actividades tradicionais e a observación dos visitantes no entorno litoral. Entón, trátase tamén de un prazo de 15 anos, prorrogables por outros 15, pero é a petición que é o que vamos a facer. Ben, gracias a Ana. E Isabel? No. Carlos? Nada. E Rafa? No. Pasamos a votación. Votos a favor? Unanimidade. E siguiente punto. Expediente número 1401/2018, que é solicitud de extinción de diversos consorcios en materia de montes. Sí, xa o explico directamente. Bueno, isto trátase do seguinte. Temos unha serie de montes. En total, no Concello, en total son 1907 hectáreas, non? Tal como tedes na documentación. E o que lle propoñemos é solicitar á Consellería de Medio Rural que proceda á cancelación dos consorcios correspondentes aos montes de titularidade do Concello que están expostos. Isto que facemos? O que facemos é un primeiro paso a recuperar a autonomía municipal e xestión directa dos nosos recursos naturais. Damos participación
intención é dar a participación aos veciños e veciñas das parroquias onde están os montes, colaborando na xestión e o cuidado dos recursos naturais. Debemos saber de que se trata de recursos de montes naturais donde a titularidade ahora mesmo está restringida exclusivamente aos municipios e o aproveitamento corresponde ao común dos veciños. Esta é unha xestión arrastrada xa desde o século pasado no marco da Lei sobre o Patrimonio Forestal do Estado do día 10 de marzo de 1941 e que tiña unha vocación claramente, nese momento, centralizadora de recursos forestais. Así, a xestión dos montes de Ortigueira corresponde á Administración Forestal, salvo autorización desta para que sexa xestionado pola entidade titular. De tal maneira que os veciños neste momento están privados do aproveitamento da madeira, así como de calquer outro que resulte incompatible coa repoblación forestal. En consecuencia, os ingresos que se recadan pola explotación do monte correspondelle unha parte á Xunta de Galicia e outra parte ao Concello. Con esta proposta de hoxe, o que queremos é recuperar a xestión para entregarla aos veciños, acordando con eles unha ordenanza de xestión dos montes de forma consensuada. Trátase, en fin, de dar o primeiro paso para que Ortigueira saia da foto fixa do século pasado, salir do inmobilismo e camiñar cara a unha xestión corresponsable e sostible dun recurso natural e medioambiental tan importante como é o noso monte. Bueno, miráronse todos os montes, todos os ingresos que xa se, polo que me di no Concello, pois xa se tiñan mirado noutras ocasións. Os montes son Monte Carabeló, Terra Mesquido e o común de Couzadoiro, Monte Calvelo, Monte Mañón, Monte Panda, Monte Faladora e Monte Can de Carracedo e Chan de Salgueiro. E tamén Monte Toxo ou Pena Blanca. Monte do Toxo. Monte do Toxo. Ponte. Ben, vamos a ver. O que vos quero dicir é o seguinte, isto, como dixen, xa se mirou noutras ocasións, gobernos anteriores, nese momento, pois, a mellor tampouco non procedía pola cantidad que había pendente, non o sei, nosotros estamos no noso goberno. Son 1907 hectáreas, que no 2015 había unha débeda que tiñamos que pagar a Xunta de 119.000 euros, agora, como vedes aí, pois hai unha débeda aínda de 2.190 euros que tendríamos que cancelar ca Xunta, non? O mismo que lle pedimos que a Consellería de Medio Rural nos ten que entregar a todos os instrumentos de ordenación de xestión e os planes de ordenación a iso que teñen. Que temos de ingresos e polo cal, bueno, vemos tamén a importancia desto, que 1907 hectáreas recibimos, non chega, en 18 anos non chega 1 millón de euros de ingresos por venta de madeira, aparte dos parques eólicos e todo este tema. É dicir, que a rentabilidade, cando menos é nula, porque están dando unha rentabilidade por hectárea que non chega nin aos 50 euros, non? E aparte temos o tema dos veciños, o que levan reivindicado os veciños nas parroquias tanto de Loiba como de Couzadoiro como de Mera para levar a xestión dos seus montes. Isto habría que facer despois un regulamento, ou hai que facer un regulamento. Este é o primeiro paso, e creo que é un paso moi favorable para todos e para darlle a estes montes unha rentabilidade adecuada, non? Ese é o que se trata. Eu creo que é un tema moi importante para o Concello e para os veciños que teñen estas, ou que nos plantexan estas demandas. E nada máis, Ana. Unha pregunta, xa falou cos veciños de Couzadoiro e de Loiba? Primeiro hai que dar este paso, despois hai que falar con eles, hai que consensuar os regulamentos e facerlo. Isabel? Bueno, eu sei de sobra que cos de Loiba non falou. Ademais, o monte de Loiba, que é Fonte do Toxo ou Pena Branca, está nun procedimento judicial, como vostede sabrá, así que eu recomérdoslle que fale cos seus abogados para saber por que se dilata tanto esta sentencia que leva desde outubro do 2015. Entonces, desde logo, de momento, vostede co monte de Loiba non pode facer absolutamente nada porque non sabe nin siquiera se é seu, para empezar. Con referente ao Monte Calvelo, a deuda, supoño que a vai pagar o Concello. Nosotros, en Comisión Informativa, preguntámoslle se o plan de xestión dos montes estaban actualizados, quen ten que facer un plan de xestión é o Concello, porque o Concello de Mañón faino, pero xa sabemos que o Concello de Mañón é unha cousa aparte deste, evidentemente. Entonces, preguntámoslle se estaban actualizados, se non estaban actualizados, tampouco non lo supo contestar. Unha vez que vostede teña as 1900 hectáreas, como pretende vostede xestionar ese monte?
porque sempre se están queixando de que non teñen personal para facer as labores ordinarias nun concello, non me quererá ahora dicir como vai facer para sacarlle produción a todos estes montes, cando un deles, concretamente o de Loiva, é prácticamente improductivo en cuestión de madeira. Con referencia a esta cancelación que se pode facer do oficio, temos de tempo hasta o 31 de 12 de 2021, así que eu considero que era moito mellor falar cas parroquias ou cos representantes das parroquias mediante as asociacións de veciños se están interesados ou non, porque eu penso que non todos están interesados. Outra maneira tamén é renegociar este convenio, este consorcio, pasalo a convenio e modificar os tantos porcentos que lle corresponden polas ventas de madeira. Iso tampouco pensou vostede, que tamén se pode facer. É un trámite moi largo, pero sí que se pode facer, porque hai comunidades de montes que o están gestionando elas mismas e están cobrando un 70% e un 30%, o sea, está cobrando un 30% para a comunidade de montes, un 70% para a comunidade de montes e un 30% para a xunta. É dicir, é unha falta de gestión. Usted non se preocupou polo monte comunal de ninguna das parroquias que o teñen. E usted preocúpase porque ve o importe, os ingresos que dan polos eólicos. Se non se preocupaba. Entonces, eu penso que de momento, hasta que se pode facer de oficio hasta o 31 de 12 de 2021, e como usted non nos informa de ningún tipo de gestión, do plan técnico, nin de nada diso, pois eu penso, eu vou máis ter, desde logo neste punto, e podo decir que algunhas destas parroquias que teñen o monte comunal, non sei se de acordo plenamente con este consorcio non están. De todas formas, volvo a recalcar, o que ten que facer vostede é falar cos seus abogados e concretamente co monte comunal de Loiva, dicirlle que pasa con esa sentencia, porque levamos desde que se foi o xuicio en outubro do 2015, non se sabe todavía nada. Non lle parece a vostede un pouco raro? Home, a xusticia é lenta, pero é un pouco raro, sospechoso. Algún tema máis? Non. Carlos? A ver, eu neste tema dos montes quería dicir unha cousa. É triste, non agora, senón de sempre, que os veciños, en xeral, neste e noutros concellos, non en todos, por sorte, perciban ao concello como a un enemigo. É dicir, as administracións que escollemos todos, supónse que están para axudarnos a todos. Si desde tempos inmemoriais se fixeran ben as cousas cos montes, os veciños estarían encantados de que foran as administracións quen as xestionaran, porque quería decir que se a madeira ou os beneficios do monte se producen nas diferentes parroquias, pois que as parroquias van ter un beneficio razoable, porque, aínda que todos podemos sufrir os eólicos no asunto estético, no asunto do ruido, sobre todo alguén que vive preto deles, lóxicamente, o que o sufre máis directamente é a persoa que vive preto deles, non? Entón, é lóxico que esas persoas teñen unha compensación. Se as cousas se fixeran ben desde hai moitos anos que non se fixeron, pois non estaríamos a día de hoxe todavía con estes líos. Si me gustaría preguntar por que montes, que teóricamente son rendibles, tiñan esas débedas que houve que foron diminuindo. En principio, a minha idea pareceme boa, porque calquera cousa que poida xestionar directamente o Concello que non teña que xestionar a Xunta, sobre todo se dá beneficios, pois vai producir, se con eses beneficios incluso se pode, como dixen no tema do imposto municipal de vehículos, se pode xestionar desde aquí, se o monte se pode xestionar desde aquí, pois os empregados que o xestionen, ou o persoal necesario para xestionarlo, vai estar aquí. Cal é o perigo? Pois depende.
depende no futuro de quen estea na Xunta e quen estea no Concello. Entonces, se souperamos quen vai estar na Xunta e no Concello, pois é a mellor dicir, no, eu casi prefiro que quede como estaba, ou eu casi prefiro que veña para o Concello. Penso que me explico perfectamente, pero en principio vou a confiar na boa intención desta medida e vou votar a favor. Ben, gracias, Carlos. Rafa, Sí, como concepto, desde luego que somos partidarios de que gestionar los recursos propios del ayuntamiento. Pero dada la solicitud de información que le hicimos tanto en comisión como las dudas que han surgido aquí ahora y vista que esta información no nos es transmitida, pues entonces nos abstendremos en este punto. Ben, vamos a ver, a información teñen todo. O punto é, o tema é que queren entender o que queren ler ou non. Están todos a información teñen a documentación do pleno, ben, estou falando agora eu, teñen todos os montes que hai, pon claramente o estado en que está o plan de ordenación na documentación, aí o teñen tamén, o que está en vigor, o que está caducado, o que non. É un inicio de expediente. A Xunta teñenos que remitir os planes de xestión, os planes de ordenación actualizados, tal como pon aquí, vale. E como digo, é un primeiro paso para que isto se poida levar a cabo e para que os veciños poidan obter os beneficios destes montes, tanto da madeira como dos eólicos como deste tema. Simplemente é un primeiro paso. Quero dicir que se falamos tantas veces e tanto dixemos de vostede, Isabel, en Loiva e en todos os sitios que había que devolverlle os montes aos veciños, ahora estamos nun momento que creo que isto xa se mirou noutras ocasións, pero estamos no momento de decidir en pleno se nosotros queremos que isto saia adiante e que isto se faiga ou non se faiga. Eu digolle que os veciños das parroquias, nin a de Loiva, nin a de Couzadoiro, nin os de Mera, queren esperar máis porque por esta medida, nin queren esperar o 2021, nin queren esperar un ano máis. Se se poden solucionar ahora mismo, é mellor que mañá o pasado ou cando sexa. Que lle podo dicir? Que ahora mismo temos unha débeda pequena, 2.100 euros. Estes 2.100 euros por que son? Porque a Xunta no seu momento tuvo por un lado ingresos de venta de madeira, por outro lado, supostamente, pois ten gastos de apertura de pistas, de conservación de pistas e todo eso. E dai sale un saldo, e ese saldo ahora mismo que temos, pois é ese, non? Eu que digo que temos que ser moi malos a nivel de concello para non darlle sacado nin logo 30 euros por hectárea e a nos nosos montes. A nivel particular, toda a xente está acostumbrada a plantar montes, sí que hai montes que son pouco productivos, pero o caxado tamén é pouco productivo e máis está producindo eucalipto nítens, e nosotros somos capaces de xestionarlo directamente. Despois, este é o primeiro paso a facelo. Que os veciños deciden xestionalos eles directamente, que eu digolle que sí, que o queren xestionar eles, non hai problema se o xestionan directamente. Se deciden que non o quere xestionar directamente, pode o xestionar o Concello. Temos un enxeñeiro agrícola, temos medios, podemos contratar como outra obra calquera a repoblación dos montes, as podas ou o que teníamos que facer, e obter uns beneficios normales, porque eu recordovos que un beneficio, monte de eucalipto nítens, o rendimento por hectárea é de 1.500 euros hectárea ano. Estamos falando de 30 euros por hectárea ano. A diferencia é moi grande. Si cada ano que pasa, cada ano que perdemos cartos, e cada ano que deixamos os veciños nunha situación de desamparo. Que non entendedes? Que isto queredes votar a abstención porque non sei cantas cousas fan falta e todo eso. A documentación está toda aí. Os planes teñenos que entregar, que nosotros non os temos. Ahora mismo, o Concello, nin agora nin antes, leva un control do que poderían producir os montes do noso Concello. Non temos ese control, e queremos ter ese control, non? Isabel, espera un momento, tendremos un segundo. Pero, si vou echar a palabra, pero tranquila. O que vos digo é que o pensamos ben, que pensades que isto que é simplemente un trámite que está respaldado por Secretaría do Concello, que está perfectamente claro que as cuentas que as temos desde o ano 2000 en adiante, que se pode ver toda a documentación de todo o que se foi ingresando por canon eólico, por venta de madeira e todo eso,
vense os anos onde non houbo venta de madeira ninguna e simplemente o que se pretende é dar este paso, como están facendo outros sitios, desacetar esa xestión por parte da Xunta e levala a nosotros, entregarle aos veciños os seus montes e os seus rendimentos de madeira e de eólicos, que é o que nos están pedindo. Se non queremos facer, a responsabilidade de cada un de vosotros. Simplemente, o noso grupo e o goberno deste Concello di que sí, a que isto se faiga. É o que nos están pedindo, é o que se falou con eles hasta formalmente en documento no caso de Couzadoiro, e é simplemente dar ese paso, non é outra cousa. Se non queremos facer, queremos poñer a trabas, pois aí queda, no pleno quedará e nas actas quedará, nada máis. Vale, temos unha segunda réplica por orden. E Ángel, queres preguntar, non? Ana? No. Isabel? Vamos a ver, acabas de decir de eólicos. O canon eólico cobra íntegramente o Concello. A Xunta non leva absolutamente nada. Así que apartemos o canon eólico. Esperen, ese canon eólico por ocupación pasaría a esa parroquia, a esos veciños. Sí. Vamos a ver. Pasaría a eles directamente. No, vale. a ver, vamos a ver, Juan. O importe por eólico que renegociaron, Loiva neste caso, que renegociou, cobrou íntegramente todo, non cobrou nada a Xunta do canon eólico. Pero non estamos falando da Xunta, Isabel, estamos falando do que obtendrían os veciños a partir de agora. Pero o canon eólico, refiérome que o apartes, o canon eólico os veciños, cando agora xo cobran, e agora mismo, como ningún veciño, ningunha parroquia do que ten o monte comunal ten os montes, porque os ten o Concello, e despois o Concello non lle vai dar aos veciños da parroquia os montes. Iso é outra cousa. Como vai facer vostede despois para cederlle os montes ás parroquias? Con un procedimento xudicial. Non, entendo perfectamente. Sí, entendo perfectamente. Porque hai unha sentencia do xurado de Montes, porque vostede sabrá que despois, para que teña a comunidade de Montes, para que teñan as parroquias dito monte, hai que ir ao xurado de Montes. Non sabe vostede que é así? Ou vai o ceder así por así? Está mezclando todo iso. Non estou mezclando todo, sabe perfectamente que non mezclo. Alguna cousa máis, porque vou explicar ao final. Non, usted está intentando... Non, está intentando mezclar vostede todo. Estás confundindo, estás equivocando moito, Isabel. Non me estou equivocando. Sí, moitísimo. Vale, perfecto, pois dígame en que? O canon eólico. Xa le diré ao final de todo, cando remate. O canon eólico. O canon eólico cobre íntegramente o Concello. Vamos a ver, Pero claro. Pero claro que nada máis, Isabel. Está eu cobrando. Aquí estamos falando nada máis que da madeira. Termino. Non. Estou falando dos rendimentos de cada monte. Díxeno antes e volvo a repetir. No. Nada máis, se quer seguir confundindo, siga. No, confundindo está vostede. Vamos a seguir. Está confundindo vostede. Vamos a seguir co pleno. Está confundindo vostede, que é o que fai habitualmente, confundir os veciños. Iso é o que está habitualmente a facer. Vale, moi ben. Carlos. Eu repito de antes, se fora veciño de calquera destas parroquias que teñen montes, estaría encantado de que un concello responsable xestionara os meus montes, porque me aforraría de buscar eu quen o xestione, porque entendo que o concello tal. Cal é o problema que teñen os veciños? Que desde tempos inmemoriais perciben que os beneficios producidos nas súas parroquias van para onde non teñen que ir. Entón, seguimos coas parroquias que cada vez teñen menos poboación e cos veciños que se queixan. Isabel, usted se vai encargar deste Isabel, manteño orden. Isabel, manteño orden, por favor. Manteño orden. Usted xa tuvo a súa palabra, agora ten a palabra o señor Carlos Legarreta. Si non manteño orden... Manteño perfectamente. Vou ter que decir de outra forma. Manteño orden. Tranquilos, que ainda queda moito. Non, quen está nervioso parece ser que é. Eu non, para nada. Repito, que a min todo isto, si no futuro quen estea no goberno é un alcalde, un grupo de goberno responsable, pois aos veciños penso, eu como veciño si sentiría que lles vai dar igual quen xestione os montes, pero eu desde logo, se na comunidade do meu edificio teño alguén que me fai todo e non me cobra, pois é traballo que aforra a miña comunidade. É dicir, sigo o que dixen no principio, que seguimos percibindo ao Concello como a un enemigo. E iso
de iso teñen responsabilidade os que estiveron gobernando aquí. Se o Concello fora percibido como é percibido noutros concellos como un aliado da xente, nunca os veciños terían estes pleitos que teñen ni nada do que teñen. Penso que está todo máis claro que agora. Eu vou votar a favor porque vou confiar en que no futuro, cando os montes estean baixo o noso control total, haxa aquí un goberno responsable, o que sexa. Ben, Rafa, tes algo que decir? Bueno, rematamos co seguinte, que quede moi claro, vale? Porque quero que quede claro este punto, porque é un punto moi importante para o Concello e moi importante para os veciños. O tema é, agora, hai unha venta de madeira. A venta de madeira estáse repartindo entre a Xunta e o Concello. Por un lado. Despois hai o canon eólico que o recibe o Concello. Temos o que é o Fondo de Compensación Ambiental, eses ingresos que temos a maiores que está recibindo o Concello. O canon eólico pasaría a ser un ingreso dos veciños. O Fondo de Compensación Ambiental non, sí. Nesas parroquias, sí. No. Nesas parroquias, sí. O Fondo de Compensación Ambiental non, que pertenece directamente ao Concello. É o rendimento dese monte. E iso pódese facer, vale? Entonces, se vosotros votades en contra, votades a abstención, ou este punto non sale adiante, negámonos a eso. Pero non lles digamos aos veciños que isto que é ningún tipo de engaño. Bueno, entonces, eu primeiro estou falando no minuto, porque iso é así, ese é un rendimento de unha explotación que hai en ese monte, pode ser madeira, pode ser eólico, que lle quita. Solo nos quedaría o parque eólico singular, que é propiedade do Concello, donde nosotros aí sí, o Concello recibiría directamente o parque eólico singular. O resto dos parques que hai nos montes, porque non se lle vai dar aos veciños eses ingresos. Cal é o problema? Porque pertenece ao Concello, Juan, porque pertenece ao Concello. Como? Bueno, eu termino isto, eu creo que sí. Para que vecino? Pero creo non vale. Creo estuda. No. Se pode Eso é facer así. como? Para iso faremos. Por favor, mantemos o... Pero el orden está... Vale, pero Isabel, usted tuvo o seu momento de palabra, estou falando eu. Pero non engañe. Pero non engaño a nadie. Como que non bueno, engañe? vamos a facer a votación, o meu está planteado, eu Non, pero entendo... é así, Ana, por podese favor. facer. Por Pero favor. diga como? Claro. Eso está claro. Vamos a facer a votación, vosotros decidides o que queredes facer e non. No, se o temos claro, Si decidimos. despois o vai malinterpretar vostede, a oposición acaba de votar Se en le acabo de contra. explicar, repetiría... Isabel ten unha maneira de pensar, eu teño outra. Isabel. Eu quero que me explique. Explíqueme como vai facer cos veciños se nin siquiera falou con eles. Por que non fala con eles e fai un acordo como o ten que Ana, facer? vou a repetir por última vez, e creo que a terceira ou cuarta vez, Sí, o que vou trátenos de decir. todos. E o seguinte vai ser a votación. Ese é o que se vai Trátenos de facer. todos. Vale, digo... Pois como non o explica, como ten que explicar, xa está. Isabel, basta. Xa está, basta. Digo, é o seguinte, é un primeiro paso, vale? E resumo, un primeiro paso para que a xestión deses montes agora se leven directamente dende o Concello e a través dun regulamento, no seu caso, a poidan levar os veciños. E o rendimento deses montes, tanto en madeira como o que aporten os parques eólicos que teñen aí, excepto as subvencións que veñen por impacto ambiental, que esas non se poden contabilizar directamente, tendrían que vir para o Concello, o resto poden ser para cada parroquia. Non digo máis, pasamos ese é o punto, esa é a miña iniciativa, e digo que este é un punto moi importante a tratar, tanto para os veciños de Loiba, como para os veciños de Couzadoiro, como para os veciños de Mera, se eles deciden xestionar os seus montes. Daqui se decide e aquí se verá o que pasa. O meu paso está dado. Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 5 a favor y 5 abstenciones. No hay mayoría suficiente.
Ben, pois bueno, queda... Ya sabe cómo lo tiene que vender usted, No, ya lo sabe. eu xo dixen, No sabe cómo vamos a lo tiene que pasar ao vender, seguinte póngalo en las punto. redes sociales, en el boletín informativo y todo. Por suposto que sí, tú éstelo na man. Na mão, sí. Sí. Eso que hai. Tristemente, sí. Sí, pues non se preocupe que como hai hasta de tempo, hasta o 2021, Sí, claro, e sí. como usted, aunque se aprobara ahora, hasta o 2025, usted non sería capaz de facelo, o que veña ao próximo, esperemos e confiemos, que sea capaz de gestionarlo todo dunha forma máis transparente e eficaz que o fai usted. Explíquelle aos veciños de Beirut. Xa yo vai explicar, mire, pero ao mellor son máis rápida que usted. teñe que explicar tamén as Son decisiones que tomou antes da hora. Siguiente punto. Son bastante máis rápida que usted, os veciños de Loiva xa están falados. Siguiente punto. Isabel tardou moito en explicarlle o que fixo vostedes segundo Ana, non o contesto. Vai me vamos a botar ver. fora. Sí. Pois xa me está votando, pero chama ao municipal, Vale, que bote fora. pero dígolle que sí. Pois xa me está votando por dicir o que penso e o que é verdade, que non mintín Isto é hasta ahora. transparencia. Isto é transparencia. Expediente número 1527, 2018, Plan Único de Concellos Post-Plus 2019. Sí, bueno, acordo primeiro, bueno, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, Post-Plus 2019, da Deputación Provincial da Coruña, e, bueno, dividido en varios apartados. Por exemplo, temos tamén o financiamento de pago a proveedores, serían 130.731,50 euros, financiamento de gastos correntes 322.707,74, financiamento de investimentos, que sería a reparación da cuberta da Casa do Concello e máis a Biblioteca Municipal, 134.124,76. Depois temos a mellora de accesibilidade do Salón de Plenos, 74.923,44, aglomerado en quente en pistas de Coucedoiro, ladrido espasante, 104.107,78, remodelación da Praza de San Antonio e o seu entorno, en espasante, 198.575, aglomerado en quente en pistas en As Neves, San Adrián, San Claudio, Cuíña e Luama, 313.749,9 céntimos, e despois tamén o complementario, que sería o saneamento de Cuíña con un orzamento de 393.230,07 céntimos. O total sería 1.080.344,34 céntimos. Nada máis, seríamos... Xa se tratou con comisión tamén. E Ana? No. Isabel? Sí. Se nosotros no pos do ano pasado xa adiantábamos que se trataba de un pos pobre, improvisado, podía ser debido a que nese momento a Consellería de Obras estaba sendo xestionada por vostede e todos estábamos esperanzados en que ca nova designación do novo Concelleiro de Obras iba a ser un pos que Ortigueira recordara. E vai recordar por ser máis pobre ainda. Porque sempre se di, unha das condicións do POS é que beneficie a máis cantidade de veciños posible e que son necesidades que demandan os veciños. A mí xa me gustaría saber quen demandou o ascensor para o Salón de Plenos ou a reparación da cuberta do Concello. Iso demostra que como non teñen ningún proxecto encima da mesa e esperan hasta o último momento para facer todo, porque este pleno xa tiña que ser feito o 14, despois comentarei porque se retrasou, sabendo que o día de mañá é como día límite para subir todo á plataforma, volvemos a dicir que é outro pos improvisado, aparte de que lle deron menos cantidade de diñeiro que nos outros. Pero bueno, vamos a empezar pola reparación da Biblioteca Municipal, 40.000 euros. Se non recordo mal, e o señor Legarreta tamén seguro que ten boa memoria como a min, este proxecto, feito por Anta Arquitectos, xa foi levado no pleno de marzo e iba a ser subvencionado por unha subvención da Diputación. Nosotros en Comisión Informativa solicitamos á conselleira Vanessa Trivín que nos mandara unha memoria valorada das partidas, de canto iban costar. Bueno, eu, non sei o señor Legarreta, pero eu todavía estou á espera e mire que recibo correos electrónicos. Vale. O problema non é ese, o problema é que
como teñen delegadas competencias en materia de diputación, en comisión, en xunta de gobierno aprobouse esa partida de 40.000 euros para facer esa reparación, pero que pasou? Casualidades da vida, non había os permisos de patrimonio, creo que considerar que foi de patrimonio, co cual perderon esos 40.000 e entón agora hai nos que volver a meter no pozo. Bueno, iso é para que sepan. Eu entendo que a señora conselleira, que é unha das que máis traballa neste grupo de goberno, porque alguén ten que traballar, o mellor é para atrás papelouselle. Con referente á Plaza de San Antón, se botamos un ollo a toda a documentación, encontrámonos con un primeiro proxecto do 30 de novembro do 2018. Eu entendo que esta é unha promesa electoral e é moi lícito que vostede intente cumplir algo. Me desconcentro, que agora empezo cos datos. O 30 de novembro de 2018 hai o primeiro proxecto desta plaza de remodelación de San Antón. Pero non se ten en conta que mitad da plaza é propietaria Portos, co cual hai que modificar o proxecto con fecha 6 de diciembre do 2018. Así non me extraña que vostede teña tanto retraso na convocatoria dos plegos. Pero isto pasaría como unha mera anécdota, a non ser que en estos 6 días de diferencia incrementanse os precios. É dicir, un peón ordinario de construción no proxecto do 30 de novembro cobraba 14,70 euros hora e no proxecto do 6 de diciembre cobra 15,84. Non está mal. Un incremento dun 7,75% de salario. Así, recuperámonos facilmente da crise, señor Penabal. Con referencia aos materiales, se utilizamos un hormigón HP 45 en central, costa 84,86 euros metros cúbicos. Iso no proxecto do 30. Se nos vamos ao proxecto do 6, costa 91,40 metros cúbicos, supoñendo un incremento de 7,17. Pero ainda o que leva a palma xa é o bordillo curvo de granito silvestre, posto que, como non debería ser suficiente de 28 centímetros, vostede pon cambio por un de 35, o cual supón un incremento dun 24% no precio do material. Isto non supoñería nada, a non ser que esa diferencia afecta pos proxectos complementarios. E usted tanto dicía que cas baixas iba a facer, non sei cantos proxectos no plan complementario. Bueno, por outro lado, como dixen, trátase dunha promesa electoral, que, como dixen, tamén é moi lícito. Pretende ampliar en frente dun negocio dedicado á hostelería unha acera de 5,50 metros de ancho. Dícese, no proxecto, claro, non vai dicir po que é, para mellorar o paseo. Permítame que me ría e voulle facer unha pregunta. Vamos a empezar agora a financiar as terrazas con cartos municipais? A diferencia tamén de pavimentar con hormigón impreso, que é o que vai no proxecto, a facelo con hormigón pulido implica un incremento de máis ou menos 2.800 euros impuestos incluídos po ayuntamiento. Se deixáramos as aceras como estaban de 2,5 metros, desa maneira poderíase conseguir 4 plazas de aparcamiento que tan demandadas están en Espasante. E se o negocio hostelero quere ocupar a terraza, que construya unha tarima, como fan os concellos tipo Cedeira, pero claro, ese está sendo gobernado por xente que ten sentido común, cousa que aquí carecen bastante, e que solicite despois a ocupación de ditas plazas. E como vostede aireou sempre que para vostede todos os veciños eran iguales, aquí parece que non é. Bueno, este é referente ao proxecto da Praza de San Antón. E agora voume centrar no proxecto das pistas, nos pós. E agora voulle volver a recordar que non contou ca pista de Cerrada, señor Penabaz. Xa llo dixen no outro pós do ano pasado e díxome que por que non llo dixera antes. Pois dixen yo no pós, evidentemente ten 3 concelleiros que lle podían refrescar a memoria. E
que aí va meter, o sea que a señora, esa pista que visitamos a vostede no 2015, imagina ahora como estará, vai quedar sin facela tamén. Está claro que os proxectos de aglomerado en pistas en quente son moito máis bonitos e queda moito mellor, pero cando se fan con un pouco de sentido común que agora mismo non hai. O aglomerado en quente está moi ben porque é máis duradeiro e facilita a condución, pero é moito máis caro, evidentemente. Os precios por 1000 metros cuadrados teñen un coste de 9.250. Se aplicamos unha superficie de bacheado ou riego asfáltico, ten un coste aproximado de 3.500. Dado que Ortigueira ten uns 600 km de pista, poderíamos, con esta cantidade, reparar o triple de pistas que vai neste apartado. Cando se trata de proxectos de aglomerado, é necesario pintar as bandas laterales e mantelas ben pintadas, porque do contrario a súa condución nocturna faise moito máis complicada, porque non se distingue o que é a plataforma das cunetas. Normalmente este aglomerado en quente utilízase para pistas que teñen máis de 4,5 metros de ancho, o cal nas que estamos a falar todas destas non aumenta ninguna, non a ten ninguna. De feito, os aglomerados en quente vai para cando afecten a núcleos, normalmente van destinados a núcleos urbanos. E no caso destas pistas, todas elas teñen pouco tránsito ou prácticamente nulo. Por iso é un despilfarro de cartos. Ou igual que fixo vostede en Penavide, que gastou 200.000 euros, pero todos sabemos para que me foi beneficiado esta pista, 200.000 euros, que con 200.000 euros vostede podería asfaltar toda a parroquia de Devesos, señor Penabal. E referente este ano no pos vexo que non vai ningunha partida para o pago con entidades financieras, que nos queda un préstamo por amortizar. Bueno, iso de entidades financieras, porque, según me consta a min, a deuda que tiña o Concello a 31/12/15 eran 2.972.878,59. A deuda a 30 de junio, vostede que tanto dixo que estaba todo saldado, é de 2.076.086,67 céntimos, do cuales é verdad que só hai un con entidades financieras, que é o pago de proveedores, pero temos co Estado unha da nave de multiusos, outro de tributos do Estado co Estado, outro da nave outra vez de multiusos, outro ca devolución de tributos, outro con a nave de municipal, temos o PAI, ca Diputación, o PAI do 15, temos o PAI do 16, temos o POS do 17 e temos o POS do 18, facendo esa suma toda. Así que vostede deixe de mentir e deixe de engañar. Por outro lado, temos suerte os veciños de Ortigueira, que este POS é pola Diputación, porque gracias a que nos prorrogan, porque todavía hai obras sin executar do 2015, que nos prorrogan o tempo de xustificación. Porque senón, señor Penabal, vai pasar como ao fondo de compensación. O camión non vai aparecer e vai perder outros 140.000 euros que xa os perdeu. Penso que referente ao POS non vou comentar máis nada. Penso que está suficientemente claro e pode... Sabe que a mí me gusta moito unha frase que xa lle dixe moitas máis veces: se puede engañar a todo el mundo algún tiempo, se puede engañar a algunos todo el tiempo, pero non se puede engañar a todo el mundo todo el tiempo, señor Penabal. Carlos. Nada, eu vou ser moi breve. Eu na quenda de rogos e preguntas, unha das preguntas que tiña era que se me informara do estado de todas aquelas obras que foron aprobadas en anos anteriores, para saber as que se iban facer en tempo, as que non se iban facer en tempo. En relación despois de toda a intervención de Isabel,
vou agardar a intervención do Grupo Popular. Si me gustaría, un xeito así máis xeral, decir que andamos sempre con pequenas obras, pequenas reparacións, pero do mesmo xeito que ocurría en etapas anteriores, non vexo unha liña trazada a medio prazo de o que queremos facer con este concello. En Espasante podemos dar voltas ás beiras rúas, ás rúas, ás prazas, pero Espasante o que necesita é buscar o xeito de non seguir de alugueiro cos aparcadoiros, buscar o xeito de abrir algunha nova vía que permita desaloxar Espasante, é dicir, sabemos que hai a calle, a estrada que vai á praza do Pedregal, que non de San Antonio, que vai ao Porto, hai un desvío cara a Célticos. Eu sigo pensando, xa o dixen algunha vez, en tempos anteriores permiteuse construir a cada un donde lle deba gana, naquela mini burbulla que viveu Espasante. Agora hai estradas moi estreitas con un edificio a medio facer. Eu penso que sería posible pensar nunha saída desde esa estrada pista Célticos aos edificios que hai novos na entrada ao Porto. O resto, pois, son proxectos que poden ter unha certa utilidade, pero que non arranxan os problemas reais que pode ter Espasante a medio prazo. Despois, no tema do reo asfáltico, do aglomerado asfáltico, pois é algo que non teño perfectamente claro. É verdade que o aglomerado asfáltico ten un custo superior, pero tampouco sei a durabilidade das pistas de aglomerado en relación ás pistas de riego. Pola miña experiencia, prefiro o aglomerado asfáltico, porque a mí o que non me gusta é botar cada 2 anos andar paseando as máquinas polas pistas. A relación calidad-precio, así a medio prazo, pois non sei a que é, supoño que hai xente no Concello cos coñecementos necesarios para dicilo. Entón, de momento, pois, agardo a escoitar o resto de intervencións e as súas respostas para pronunciarnos sobre este punto. Y gracias, Carlos. Varios proyectos y evidentemente es la inversión más importante que se hace todos los años en este ayuntamiento, pues lógicamente tendremos que permitir que esto se lleve a cabo, si no sería un gran perjuicio para un montón de sectores. Lo que sí que es difícil de aceptar es que, como había tenido una buena idea de antes de presentar estos proyectos reunirse con los vecinos para ver las demandas, y no sé por qué ha dejado de hacerlo, dudo mucho que en Espasante la mayor necesidad sea cambiar unas farolas, cambiar unos bordillos y ampliar una terraza de un negocio de hostelería. Lo dudo mucho. Espasante, lo que usted calificó como la gran olvidada, y ahora claro, han pasado casi 4 años y algo tiene que hacer en Espasante, pero no creo que eso sea la demanda de los vecinos de Espasante. Gastarse 200.000 euros en cambiar unas farolas, cambiar unos bancos y ampliar una acera, no me creo yo, lo sé sin duda, pero dudo que los vecinos de Espasante compartan dicha opinión. Como nos pasó con la autopista al Banco de Loiba, es muy difícil en la posición de votar en contra de estas iniciativas del gobierno, porque lo que se quiere es que haya inversiones en nuestro ayuntamiento y nosotros no las vamos a paralizar, pero sinceramente, señor alcalde, debería de recapacitar, hablar un poquito más con los vecinos y ver realmente las demandas, y estoy seguro, completamente seguro, que en Espasante nadie le diría que la mayor necesidad es cambiar unas farolas, cambiar unos bancos, gastarse 60.000 euros ahora en cambiar un mobiliario urbano existente y gastarse 200.000 euros en la ampliación de una acera que
Eso está bien, que beneficie a un establecimiento de hostelería, esperemos que repercuta en todos. Pero usted sabe como yo que eso no es lo que demandan los vecinos de Espasante. ¿Y Ángel? Sí, bueno, contestar sobre todo comenta a compañeira de Corporación Isabel Rego que, bueno, que pon en dúbida todos os proxectos técnicos feitos por persoas cualificadas e capacitadas. Por outro lado, dicirlle que se lles deu a oportunidade de presentar propostas e que vostedes non presentaron nada. Perdone. Nas reunións previas estaban de acordo nestes proxectos. Respecto ás débedas con entidades financeiras, revise ben porque xa se está tramitando a saída do plan de axuste, no cal nos meteu o goberno do PP, e, bueno, é unha condición sine qua non para poder sair do plan de axuste, non ter débedas con entidades financeiras. Podo contestarle? ¿Es Non. algo que más? Vale. O segundo turno. Sí, nosotros Por orden, propoñemos. pídevos que gardedes orden. Sí, nosotros propoñemos. O señor Ángel Lozano non estaba nesa reunión, entón a mellor non se acorda, pero nosotros propoñemos que unha partida fora destinada a darlle unha solución á área de caravanas de Loiba. E porque gracias a nosotros quitaron algúns proxectos desbaratados que tiñan vostedes en mente, que non vamos dicir aquí, pero tamén algúns quitamos. Que máis? Referente, eu non dixen que tiña que revisar, eu dei datos a 30 de junio do 2017 e non poño en dúbida para nada o traballo dos técnicos. Os técnicos fan o traballo que vostedes lles din, senón vostedes tamén foron os responsables de que se perderan os cartos dándolles as pautas que fixeran os técnicos un proxecto para o primeiro proxecto da depuradora. Así que eu estou de acordo en que os técnicos sí que están, pero quen dan as pautas son vostedes. E quen se equivoca son vostedes á hora de facer isto. Que pasa? Que volva a ser un pos improvisado e eu era mellor porque vexo en pistas, e non iba a dicir, vexo en pistas que non vai ninguna actuación en Loiba. Loiba. Son de Loiba. Loiba que é unha parroquia que ten o sector turístico. Ahora, non me diga que a inversión de 1.200.000 euros, porque Loiba casi ten 7 kilómetros dunha punta a outra. Non hai ninguna actuación. Están todas bacheadas. Invito ao señor concelleiro de obras que en vez de visitar tanto a zona da recta, Loiba é algo máis que a recta, que visitas as pistas, todas por donde están as playas, Favega, Banco, todas están cheas de socavós, e xa non me meto no interior de Loiba, que é vergonzoso. Desde a última legislatura que estuveron o goberno, que xa non facía moito, porque Loiba sempre estuvo castigada por uns e por outros, agora entendo, porque debe ser porque son eu da parroquia, porque como Espasante tamén está, e está a miña compañeira Ana, seguro que ten algún tipo, non sei, de paranoia con nosotros, pero os veciños somos máis que nosotros, entonces, cando usted nos ataca a nosotros, está atacando aos veciños, non a nosotros. Entonces, Eu non lle ataco a nadie. non, eu son Isabel. Non lle ataco. Non, volvo a dicir, volva a ser un proxecto pobre. Estábamos todos esperanzados neste concelleiro de obras en que revisara e que revisara as pistas. Isto que ahora mismo volva a contar con un asesor, pero o seu traballo é prácticamente nulo. Moi ben, vale, de acordo, Isabel. Gracias. Carlos, segunda, gracias. Bueno, a previa votación, simplemente que aclarar así algunhas cousas que... Sí, podéis ser. Ben, simplemente aclarar unha cousa. A intervención que se pretende facer en Espasante é un proxecto, está redactado. Nosotros no traballo dos arquitectos e dos ingenieros que redactan os proxectos non nos podemos meter ni nos precios ni nos materiales. Se le redactan son facultativos, saben perfectamente o que hai, nosotros revisámoslo, acordamos as actuacións e todo eso e entendemos que vai ben porque son profesionales deso, non? A actuación de Espasante, bueno, eu creo que sí que vai ser bastante valorada polos veciños porque non se trata da ampliación dunha acera, trátase da remodelación de todo un entorno, do que é a Praza San Antonio, que é a Praza do Pedregal. Eso sí que o pediron os veciños varias veces, que cando se fixo esta obra que hai ahora mismo,
que non quedara unha praza pois práctica adecuada ao pobo despasante. O que se pretende con este ennoblecer o pobo cunha praza nova, cun entorno distinto, moderno, e ir pouco a pouco un inicio de cambio de imaxe e de cuidado de todo o pobo despasante. Xa se fixeron outras actuacións no pobo, pois moitas cousas, aceras, todo eso en anos anteriores. Aquí é un paso máis, vale? É un paso máis, é remodelar toda a praza de San Antonio e todo o que é o acceso hacia a praia de San Antonio. Iso inclui un cambio diante o que é o restaurante Orilla Mar e en toda a praza que hai na parte de atrás. Eu penso que vai quedar moi bonito, que vai quedar elegante, a arquitecta que redactou o proxecto é unha arquitecta boa, e o que se trata é precisamente deso, de poñer o pobo bonito para que a xente que nos visite e os mesmos veciños que viven espasante que se sintan a gustos e orgullosos da súa praza, da súa fonte, que tamén foi demandada bastantes veces recuperar a fonte que había antes, bueno, cousas que lles gusta pois ter ali como nosotros aquí temos en Ortigueira e outros sitios. A intención é sempre boa e eu creo que nin eu como alcalde, nin outros que nin os que haxa no futuro fai as cousas por mal, fai as cousas para beneficio de todos e que yo valoren positivamente, non? Esa é a intención. Non podemos actuar en todo o Concello, vamos pouco a pouco, vamos actuando, vamos facendo, hai moita obra ainda por acabar. Este é o POS, recibimos unha cantidad moi importante de Diputación, o Plan Único, e sí que temos unhas condicións para poder requerir eso, e bueno, como se decía, pois xa non temos que pagar ni intereses, ni amortización en bancos, e creo que eso que, máis que unha crítica, debe ser unha noticia positiva. E bueno, vamos a pasar a votación. Houve unha reunión con todos os grupos para que plantexarades cousas que vos parecían e nosotros, por parte do grupo de goberno, tamén temos os planteamentos e non pasa nada, é cuestión de entre todos entenderse e ver o que realmente fai falta para todo o noso Concello e executarlo, nada máis. Bueno, pasamos logo que a votación. Votos a favor deste punto. Votos en contra? Abstencións? 5 a favor e 5 abstencións. Ben, queda aprobado este punto. Vamos ao seguinte punto, que é a proposta do Grupo do Partido Popular sobre dotación de cobertura orzamentaria para establecer as subvencións en materia docente. Carmen, tes a palabra para... Leo a moción. Sí. Como concelleira do Grupo Municipal do PP de Ortigueira, presento co obxecto que sexa debatida e se procede aprobada no próximo pleno ordinario do Concello de Ortigueira a seguinte moción. Exposición de motivos. Dado que no noso Concello existen 2 centros educativos, un CEIP e un IES, ao que asisten a maioría de nenos e nenas do noso pobo, habendo tamén algún que se desplaza a outros centros para cursar estudos de FP que non hai en Ortigueira, dado que existe un número de rapaces e rapazas que residen no noso Concello este curso comenzan ou seguen cos seus estudios superiores en centros de fora da nosa comunidade ou na universidade. Enterada das dificultades e falta de recursos de certas familias para que estes rapaces sigan cos seus estudios, dado que a educación de todos estes nenos e nenas, rapaces e rapazas, é o pilar fundamental da futura sociedade e da nosa comunidade en particular, proposta de acordo que se habiliten nos presupostos do ano 2019 2 partidas presupuestarias. Unha para dar unha axuda para materiais escolares igual en cuantía para todos aqueles residentes no noso Concello que cursen educación infantil, primaria, secundaria, FP ou bachiller e que esas axudas se gasten íntegramente nas papelerías do Concello. Outra partida para becar aqueles estudiantes que cursan estudios superiores de calquer tipo estén empadroados no noso Concello, dependendo da súa renda familiar. Vale, debemos seguir un orden porque se presenta unha emenda. Ángel, podes presentar a tua emenda? Sí. A nosa emenda. Coincidimos con a concelleira propoñente no interés da educación e, bueno, tamén queríamos falouse con ela tamén da moción que presentaba. Sí, falouse con ela da moción que presentaba
Entón, nosotros facemos unhas enmendas o Grupo Municipal Socialista do Concello de Ortigueira, de conformidade co disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, presenta ante o Pleno da Corporación a seguinte emenda á moción sobre axudas materiais escolares presentada por dona Carmen García Martínez, concelleira do Grupo Municipal do PP. Propónse sustituir as propostas de acordo por as seguintes. O Pleno da Corporación insta ao Concello de Ortigueira a estudiar a posibilidade de habilitar unha partida orzamentaria cunha bolsa de axudas no curso 2019-2020 destinada á compra de materiais escolares do alumnado residente no noso Concello que curse estudos de educación infantil, primaria, secundaria, FP ou bacharelato en igual contía para cada un deles. Estudiar a posibilidade de habilitar unha partida orzamentaria cunha bolsa de axudas ao transporte no curso 2019-2020 para as persoas residentes en Ortigueira que desenvolven fora do Concello estudos de FP, así como estudos superiores, universitarios, FP superior e artísticos pertencentes a familias con ingresos inferiores a 3 veces o IPREM. Ben, agora, guardando orden, o que temos que facer é debatir esta emenda, non? Entón, vamos a facer un turno de unha ronda de intervencións. E Ana? Sí, a emenda é que van a estudiar se van dar as axudas ou non. Iso é o que di a emenda. Ou si ou non. Eu non lle vexo outra solución. Se hai familias con dificultades para mandar os fillos a estudiar, eu creo que se o Concello pode, debelles axudar. Non hai máis historia. Propoña que non propoña. Non de estudiar. Ao mellor hai que facer gastar os cartos máis con cabeza e ver onde necesitan os veciños os cartos. Pois eu creo tamén que o primeiro é que os fillos de todos os veciños da Ortigueira teñan as mesmas posibilidades. E se para iso o Concello lles ten que axudar a eles a estudiar, creo que se pode, debémolo facer. Ten prioridade por derriba de outras cousas que se están facendo. Ben, Isabel? Vale, sí. Eu, polo rexistro de entrada, esta moción, a conselleira do PP, entrou o 30 do 11. Esta emenda é o 19 do 12, hoxe. Non foron capaces de crear unha partida e xa levar unha partida específica para todo isto. Isabel, debata a emenda. No. O contido da emenda, por O favor. sea, é estudiar. Non, estudiar xa o estudiou quen o propuxo. Eu penso que a intención da conselleira era que vostedes habilitaran unha partida nos presupostos prorrogados, facer unhas modificaciones de crédito e aplicarllas aí. Vemos, esta emenda é darlle un pouco de máis rollo á emenda e outro tipo de pataleta que están vostedes moi acostumbrados porque non se lles ocorreu a vostede. Pero miren, é que a da natalidade a día de hoxe... Estamos falando desta emenda. Usted debata esta emenda. Pois xa estou debatindo esta emenda, pero estudiar, que é estudiar? É dicir, xa limos, moi bien, pero isto non facía falta traelo. É dicir... Despois ao principio que tivemos unha reunión con ela, xa falamos con ela e estáse consensuada. É que estamos no debate de emenda. Atenda o debate. Vale, entón hai que votar esta emenda. Non, debatimos e despois ao final... Pero si que ouvimos estes papeles, non estamos de acordo. Non en ningún momento estuviéramos de acordo. A ver, vamos a ver. Entón hai que saber que se falou nesa reunión para que nosotros podamos votar. Isabel, debateremos a emenda, vamos a votar a emenda e... Sí. Vamos, continúa, por favor. Non, estou á espera de que me conteste... Non é así. Está usted na intervención de debate de emenda. Pero que eu xe dixo. Moi ben, Isabel. Carlos, continúa, por favor. Vamos a ver, tanto a moción como a emenda quería aclarar, non, opinar sobre un par de... Vamos a ver. O primeiro que temos que saber, eu, así un pouco por o día a día, sabedes que hai unhas becas do Ministerio de Educación, falo dunha parte desta emenda que fala do alumnado de FP e de bacharelato. É que unha das cousas que che di estas axudas é certifico que non recibo outro tipo de axudas tal cual. Entón, hai que saber ata que punto, o día que se faiga, porque en principio todos estamos a favor, por suposto, de axudar ás familias, ao alumnado que ten problemas. Temos que mirar os prós e os contras ou a incompatibilidade desta axuda que se pode facer con outras.
E despois hai outra cousa. O de igual contía, aquí que se refire aos grupos, igual contía... Non, a ver, é que leendo, como antes falei con Natividade, podes falar? Sí, esa palabra. A ver, antes falei con Natividade esta proposta, porque ela preguntoume certas cousas, eu digolle a miña... Vamos, isto fixeno a título personal, e despois falamos entre o grupo, vale? A ver, eu digo que se lle dé unha axuda de igual cuantía, igual cantidade de euros a infantil, primaria, bachiller, bueno, que poden ser 500 e pico nenos, os que hai aquí en Ortigueira. Non sei os que hai no instituto. Menos. Vale. Sí, bueno, sí. Pois por 20 euros, por exemplo, bueno, poñemos de 500 son 10.000 euros. Eu considero que gastamos 10.000 euros en moitísimas cousas. Vale, eso é o que quería eu. É que non está explicado, onde na actividade preguntóme tamén iso. Eso que eu quería saber, porque no mesmo argumento, no mesmo argumento que as axudas á natalidade, eu non estou de acordo en que se lle dé a todos os nenos. Eu digo, claro, se eu non me considero millonario, pero a miña filla non ten por que levar a mesma axuda que a de outra familia que non chega a fin de mes. Eu, se non chego a fin de mes, será porque ando desfasando por aí un pouco, pero en Ortigueira, que o nivel necesario para desplazarse e tal, pois permite pois aforrar moito, que é unha cousa que non decimos nunca en relación ás cidades, que 1.500 euros en Ortigueira é máis que 2.300 ou 2.500 nunha cidade, e a veces non defendemos as vilas do xeito que debíamos defender. Eu sempre, eu comentei nestas pequenas reunións que se fan, eu sempre digo que ten que haber progresividade, é dicir, a filla dunha persoa que ten unha renda alta non debe recibir eses 20 euros, porque as funcións das administracións públicas é vía tributos, pois compensar as desigualdades sociais. Entón, 10.000 euros para todo o alumnado, tamén digo que deses 500 pois hai unha maioría moi importante, é dicir, son poucos os que andan sobrados, por decirlo de alguma maneira, pero son suficientes como para que a mí non me parece ético darlle axuda a todo o mundo. Entón vexo na segunda parte da moción que se fala de ingresos inferiores a 3 veces o IPREN na de transporte. Aí xa me parece máis correcto. Aí xa me parece moito máis correcto, é dicir, progresividade. Porque se resulta que a mi mañá me toca a primitiva e lle van pagar a carreira a miña filla, o Concello, pois o normal é que eu estivera en contra. É o normal que calquera concelleiro estea en contra. Porque, por desgraza, non todos estamos nos mesmos niveis. Simplemente iso. Entón, como isto tampouco concreta nada, pois eu podo votar a favor de calquera moción deste tipo, porque o día de mañán, cando se redacte cando se concrete a orde que regula esas axudas, pois poderei xa argumentar. Pero que se dé adiante este asunto para logo facer as cousas dun xeito sempre con progresividade. Eu mismo digo cando sea o momento para as axudas á natalidade. Bueno, sí, para aclarar también, porque lógicamente yo leí ahora por la mañana la enmienda presentada y ayer estuvieron reunidas pues Carmen, que fue la que presentó la iniciativa con su asesora. Yo les tengo que decir que la posibilidad de habilitar, claro que hay posibilidad de habilitar, no hay nada que estudiar, eso ya existe. ¿Cómo no va a haber posibilidad de habilitar? Claro que la hay. Una partida orzamentaria. ¿Cómo? Es que nos tienen que decir es ustedes, que para eso son el gobierno. Nosotros les lanzamos la iniciativa y ustedes articulen y sea con progresividad. Todos están lógicamente de acuerdo con lo que dice el señor Legarreta, de que hay que tratar de manera diferente situaciones diferentes, sobre todo estas cuestiones económicas, pero además ustedes ya lo llevaban en el programa electoral, si no recuerdo mal, habilitar estas partidas. Yo creo que en 3 años y medio les habrá dado tiempo de estudiarla. Por lo tanto, a pesar de las conversaciones mantenidas ayer,
Ya les adelanto que vamos a votar en contra de la enmienda y por supuesto que salga votar a favor, lógicamente, de la propuesta inicial de mi compañera de corporación. Ben, pasamos entonces a votación da emenda. Vale. Votos a favor da emenda. Votos en contra da emenda. Abstencións. Ben, e agora temos... A favor 4, en contra 5 y una abstención. No se incluye la enmienda, se pasaría al debate del... Pasamos directamente ao debate do que é a moción original. Artur, debate da moción de Carmen. Bueno, xa tínhamos falado, sobre todo aclarar tamén o tema da compra dos libros nas librerías de Ortigueira. Iso xa se sabe que por parte da Xunta son as propias librerías que se teñen que escribir na propia Xunta para que entren dentro deses convenios e que a xente gasta ali os cartos, non se pode facer así. Podo responder? Vale, toma nota, Carmen, ao final. Ana? Bueno, eu estou de acordo completamente con Legarreta que non é que lle vayamos dar axuda a todos os nenos do Concello, o que non necesita, estamos falando de nenos que necesiten para seguir estudiando, sobre todo fora do noso Concello, que creo que lles deberíamos axudar a calquer neno que o necesite, non a todos. En canto a comprar os libros, se o Concello dá unhas axudas para comprar material escolar, e de supoñer que o Concello é o que vai poñer as normas, ecológico é que se o Concello está gastando os seus cartos, reinvirtan no seu pueblo, o sea, nas librerías do que hai no Concello de Ortigueira. Bueno, eu vexo así niso e máis no resto das cousas que se compran, que se deberían comprar no Concello e axudarlle aos poucos negocios que nos quedan no Concello, axudarlles a manterse a flote que lles está costando moito traballo. Eu creo que o deberíamos facer e debería ser unha das nosas prioridades. Co que gasta o Concello, cos cartos de todos, que tamén son deses negocios, volvelos a invertir dentro do que se poida no Concello. Nada máis. Ben, Isabel? Home, todo exposto por Carlos está claro que iso chegaría despois, unha vez que haxa a partida, redactarase un pliego de condicións nas que se poderán concretar todas as persoas beneficiarias e os timos de renta e todo. Penso que o señor portavoz non está enterado diso que dixo que a Xunta que obligaba, pero bueno, como... Non obliga, pero usted dixo. As librerías teñense que escribir aí. Como? Non obligan a nadie. As librerías que se teñen. Pero non obligan as librerías. As que queiran entrar nese convenio teñen que entrar na... Para as da Xunta, pero non para as que requisito, faiga o Concello. Claro, un requisito, non é que obligue. Para as da Xunta. Eu penso que iso pode explicar, vai explicar a concelleira que propuxo a emenda. A mí o que me gustaría xa de verdad era que se tratara de decir si apoyamos esta emenda e o que queremos, vamos a habilitar 15.000 euros para esta partida. E eu penso que ese era o fondo da cuestión, basicamente, e senón Carmen vai nos explicar agora. Moi ben, Isabel. Carlos? Nada, eu simplemente vou máster na moción porque está concretando certos aspectos que penso que non están de todo correctos, pero si, independentemente de que leve o mérito o PP, o PSOE, o BNG, penso que todos, polo que estou escoitando, estamos de acordo en que se habilite unha partida para axudas. Teño moitas dúbidas no tema de mercar en Ortigueira con esa axuda, a ver como fai o Concello, se lles vamos dar un ticket ou se lles vamos dar unha axuda económica. É dicir, non é sinxelo, pero se se pode facer, eu encantado, por suposto, de que se teñen que gastar. É dicir, que independentemente de que haxa que madurar isto, a miña posición a favor das axudas, penso que a de todos é favorable, pois non é necesario, como agora non estamos concretando nada, pois non é necesario agora mesmo votar a favor de algo que penso que no seu texto pode ser mellorado ou incluso agardar a, cando veña xa directamente a ordenanza, debatir
sobre, non se chama ordenanza, non? Debatir sobre o regulamento concreto, vale? Isto non é para levar mérito PP, PSOE, nin Bloque, nin naide. A ver, eu presenteino porque xa tuve esta idea cando quedaran os 25.000 euros da Fundación Ortegalia, solo que como houve que destinalos a outras institucións, eu pensei que se podían empregar nos nenos, simplemente, non é para levar eu o mérito, nin levar naide o mérito. Si iso é o problema que ten vostede. Bueno, al final... Al final estamos todos de acordo. Ándase moito iso. Non. En xeral. Bueno, non é o meu caso. En canto de que non é ilegal comprar no Concello, eu ontes consulteino con un abogado e díxome que non había ningún problema. E máis, os agasallos de Nadal, no punto número 4, pon gastar íntegramente no Concello. Depende das cantidades. Pois si son 20 euros ou que, bueno, depende do que habilitemos. Os agasallos de Nadal o máximo son 100 euros, creo, non? Sí. Pois entonces, as axudas para material escolar, non para libros escolares. O material escolar, os libros escolares están en préstamo actualmente, deixanos a Xunta, a xente que ten que pode acceder a eles, os que non xa os comprarán eles. Material escolar ou o que contemplaba eu, porque aínda que hai nenos que tamén teñen axudas para iso, pois era a única maneira de axudarles. Iso é no caso de infantil e primaria, pero bueno, que o Concello habilite unha cantidad e despois debatímolo, é simplemente esa idea. E despois, o das axudas aos estudiantes que están empadroados aquí, que están na universidade ou facendo un FP superior, xa puxen que era según a súa renda familiar, así que hai que mirar o IPREM, supoño. Pero aquí sí que sei a ciencia cierta que Cáritas axudou a certos estudiantes do noso Concello este curso, así que non é unha cousa que me inventei eu. Vale, moi ben, gracias, Carmen. Ángel. Penso que, bueno, poderíamos dar unha volta a todo o contido concretar un pouco máis e incluso, non sei, volverlo traer no seguinte pleno e senón, pois, que quede un pouco máis concretada a moción. Nos remitímonos ao que é a emenda da moción. Simplemente pasa que hai certas decisións que non se poden tomar así en pleno. Directamente que hai que, como di a moción, analizar e estudiarlas. Pola nosa parte, estamos a favor de axudarle a xente que o necesite, porque o noso partido, o partido que representamos, o Partido Socialista Obrero Español de toda a vida, pois estuvo bastante preocupado, bastante máis que o Partido Popular e outros partidos no tema de axudas á enseñanza, tanto para becas a estudiantes dende hai moitos anos, como para todo tipo de axudas. A Administración Autonómica tamén ten as súas competencias, nosotros temos as nosas, no noso Concello temos que mirar dos nosos, pero, bueno, que en ningún momento se pensen que por parte do noso partido, o Partido Socialista, vai a deixar de apoiar a todos os estudiantes como fixo sempre. Estudiamos moitos con becas e van a seguir estudiando gracias ao Partido Socialista do Español, e algo que se lle debe reconocer durante toda a vida, e así se lle reconoce, non? Vamos entonces a pasar ao que é a votación, entendendo que nosotros planteamos unha emenda de estudio, unha emenda firme para valorar esta situación, vale? Pasamos entonces a votación. Votos a favor da moción de Carmen, votos en contra, abstencións. Moi ben. Aprobase a moción de Carmen, gracias. Pero ustedes votaron en contra. Sí. Ben, Sí. pasamos ao seguinte punto. Pregunto, señor secretario. 5 a favor e 4 en contra e unha abstención. Vale. Seguinte punto. Non pasa nada nas votacións. He visto moitas votacións. A favor en contra está. Claro. Pero ustedes son los que Hay copian. 3 opciones, ustedes han elegido una. Muy bien. Me parece muy bien. Menos mal que representan al Partido Socialista Español. Siguiente proposta do grupo PSD a PSOE sobre os PAC dos Sergas. Ángel. Por favor, mantén silencio, por O Grupo favor. Municipal Socialista do Concello de Ortigueira Ana.
de conformidade co Estou falando disposto. con cago, non lle estou faltando ao respeto ni nada, estou faltando ao respeto. Por Dios. A ver se non vamos poder falar. Se fala con Ángel, que o vin varias veces, non lle chama a atención. Se eu lle falo a Cao, si chama a atención. Non lle Estará celoso, Ana, estará celoso. Non lle estou faltando ao respeto para nada. Estou lle dicindo unha opinión, estamos falando con él, Ángel, tú. No. O Grupo Municipal Socialista do Concello de Ortigueira, en conformidade co disposto do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, presenta ante o Pleno da Corporación Municipal a presente moción de apoio ao conflito do persoal dos PAC, instando a Xunta de Galicia a adoptar urxentemente medidas para solucionar e corrixir as demandas presentadas por dicho persoal ante os Sergas. Os PAC, puntos de atención continuada do Servicio Galego de Saúde, distribuídos por toda Galicia, presentan asistencia sanitaria en horario comprendido de 3 a 8 horas en días laborables e 24 horas en domingos e festivos. As condicións de traballo regúlanse pola orde do 4 de xuño de 2008, pola que se publican determinados acordos sobre ordenación, provisión de postos de traballo e condicións de traballo retributivas no ámbito da atención primaria dos Sergas. Fai máis de 10 meses, as traballadoras dos PAC presentaron por escrito aos Sergas unha táboa na que se recollían as necesidades deste colectivo para poder realizar o traballo en condicións de seguridade e coa suficiente calidade asistencial, solicitando a recuperación de dereitos contemplados na orde que regula as condicións de traballo dos PAC. As reivindicacións do colectivo eran as seguintes: equipos paritarios de enfermería e persoal médico, revisións dos plans funcionais de cada PAC para dotar das necesidades actuais en cada centro, cumprimento das normativas europeas de tempo de traballo, dotación de equipos de protección individualizados, segundo se recolle na Lei de Prevención de Riscos Laborais, cómputo real da xornada realizada e manter as 1.451 horas de xornada efectiva, que non se lles apliquen penalizacións en situación de incapacidade temporal ou permisos de conciliación familiar, eliminación dos obxectivos e o ítem de derivación de doentes do FAC. A hospitalaria derívanse doentes por patoloxía, non por número. Pago inmediato do 100% dos complementos de festividade e nocturnidade conxelados desde 2010, abono de dietas en domingos e festivos por comida e cea, elaboración de calendarios de traballo dando prioridade ao persoal do PAC. Tras a convocatoria da Comisión Técnica de varias reunións estériles na que o Sergas non achegou ninguna proposta para solucionar e corrixir as demandas presentadas, os traballadoras dos PAC víronse na obriga de ir a unha convocatoria de folga para que as súas reivindicacións xustas e básicas sexan escoitadas. Despois dun mes, dende a convocatoria de folga, o Sergas fai oídos sordos aos problemas dos traballadores, coa repercusión negativa que as carencias nos PACs teñen sobre a saúde dos usuarios e usuarias destes servicios. É por iso que o Grupo Municipal Socialista, considerando que é preciso encarar esta problemática e buscar solucións a caídas, presenta esta moción diante do Pleno da Corporación para amosar a súa solidaridade co persoal dos PAC e para que se tomen as seguintes acordos de resolución. O Pleno do Concello de Ortigueira insta a Xunta de Galicia a que a máxima brevidade se inicien negociacións dende a Consellería de Sanidade e o Sergas co persoal dos PAC que dean resposta ás demandas laborais e asistenciais presentadas por este colectivo. Ben, gracias, Ana. Isabel? Carlos? Nada, os Sergas é algo escandaloso, especialmente as condicións laborais de moitos empregados e empregadas públicos que son empregados un día, 2 días, 3 días, o venres traballan, o fin de semana van para o paro, o luns volven contratalos. Bueno, hai pouco, non recordo se foi nun programa de televisión, unha empregada a tempo parcial do Sergas presentou a súa vida laboral e aquilo parecía a enciclopedia espasa da cantidade de follas que tiña, porque eran todos contratos de un día e 2 días. Claro, nesas condicións, despois non aparecen facultativos dispostos a cubrir sustitucións e encima o goberno da Xunta di que non hai médicos, que o problema é que non hai médicos. Bueno, pois é o que temos. Cargarse a sanidade pública para beneficiar a sanidade privada, porque no momento que a sanidade pública funciona demasiado ben, pois o negocio da sanidade privada vai a pique. Entón, están xogando sempre con iso
E nada, en principio estou bastante de acordo co que sería esa moción. Ben, gracias, Carlos. E Rafa? Sí. En este tema, lógicamente, todos queremos que los PAC funcionen estupendamente, pero las nuevas tecnologías son tremendas y entonces leía a primera hora de la mañana que el Sergas crea 6 grupos de trabajo para mejorar la atención primaria. Es decir, que lo que vamos a aprobar hoy aquí, a solicitar hoy aquí, ya está hecho. Lo pone aquí, bueno, no sé si miente, la voz de Galicia, no creo. No, Galicia no. Como ha hecho usted así una sonrisa, igual fue casualidad, igual sabía que venían hoy al pleno claro, pero es que ya está, lo que va a la moción, lo que solicitan ustedes en la moción, ya está hecho. Así que si quieren retirarla, la pueden retirar. Es que ya está hecho. Voten contra. No puedo votar en contra, es que ya está hecho. Ya está hecho. Teña cuidado, señor. Señor Sí, compañero. chámame como que me puedes trabar Xirón si queres. Que te van facer unha captura parcial de vídeo. Pero por qué? Vai ser escandaloso. ¿Pero por qué? Si ya está aprobado lo que vamos a debatir hoy aquí. Que non estamos en Ortigueira, ahora estamos no mundo. No. Nada. Bueno, Adelante. ben, pasamos logo a votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Proposta do grupo que sea siguiente. Sí? 7 a favor e 3 abstenciones. Ben, moi ben. Siguiente punto, proposta do grupo PSE a PSOE sobre a posible peche da oficina do Banco Pastor en Mera. Ángel. Sí. O Grupo Municipal Socialista, Concello de Ortigueira, de conformidade co disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, presenta ao Pleno da Corporación a presente moción de apoio aos veciños e veciñas de Mera sobre o posible peche da oficina do Banco Pastor. Cando anuncio do posible peche da oficina do Banco Pastor, o Grupo Santander de Mera, moitos veciños e veciñas das parroquias limítrofes nos trasladaron as súas inquedanzas polos trastornos que lles vai ocasionar dito peche, caso de producirse. Como, por exemplo, que a entidade bancaria máis próxima atopas a 9 km e non todas as persoas usuarias dispoñen de medios de locomoción propios, nin tampouco de transportes públicos axeitados para desplazarse. A maioría son persoas xubiladas que non fan uso da banca electrónica nin pagan con tarxeta. Que dende hai moitos anos teñen esta oficina como referencia, primeiro por proximidade e segundo porque a maioría dos clientes aproveitan a visita médica ou acudir á farmacia a regular a súa pensión ou ben para facer outras xestións no banco. É por iso que o Grupo Municipal Socialista, considerando necesario apoiar aos veciños e veciñas, presenta esta moción diante do Pleno da Corporación por entender que hai motivos suficientes para que este peche non se leve a cabo, para que se tomen os seguintes acordos. O Pleno do Concello de Ortigueira insta a Xunta de Galicia a notificar á Dirección Regional do Banco Pastor o noso rexeitamento en nome dos usuarios e usuarias da oficina do Banco Pastor ubicada na parroquia de Mera, Concello de Ortigueira, respecto do posible peche de dita oficina. Solicitar encarecidamente á Dirección Regional do Banco Pastor que faga todo o posible por manter en funcionamento dita oficina, á vista dos trastornos que podría ocasionar este peche na vida cotidiana veciñante. Ben, e gracias, Ángel. Ana, alguna intervención? Isabel? Sí. Eu xa adiantei na comisión informativa e despois de ponerme en contacto con representantes do Banco Pastor, Banco Santander, o peche estaba previsto para o 28 de decembro, xa vos lo adiantei, que como mínimo un día xa está formalmente estipulado para que lle dían atención a estes veciños. Esta é unha política que está facendo o banco, sí que será problemática para moita xente, pero os bancos desde logo nunca perden. Está a facer o mesmo tipo de xestión, igual que no Concello de Mañón, que tamén ten unha apertura de unhas horas, igual que fixo o Banco Bilbao, igual que fixo a banca noutros sitios, e é por falta de xente nas aldeas, que ese é o problema básico, que nos teríamos que centrar e facer un proxecto de intentar que veña máis xente por rural. Carlos. Ten algunha contra o Concello co Banco Pastor? Pregunto. Bueno, pois eu penso que esa xa é a primeira medida. Dicirlles que ou tratan a xente como é debido ou hai que andar as duras e as maduras. Primeiro xa unha amenaza seria non se... Como que?
E logo, como reacciona esta xente? Só reaccionan así. As entidades bancarias están a obter beneficios, pero están para obter beneficios porque se lles permite. Porque se lles permite. Entón, se queren traballar neste concello, se queren traballar co concello, pois ten que haber unha contrapartida, darlle servizo aos veciños. A día de hoxe, Ortigueira ten entidades bancarias, a banda sur, por decirlo de alguma maneira, do concello está a entidade de Mera, ten que seguir estando Mera. Para outro lado está Espasante, o ideal sería que estuvera un pouco máis paló, ou sea, que houbera tamén hacia Loiva. Temos Barqueiro. Sí, temos Barqueiro, si tedes Barqueiro. Pero, Barqueiro que hai? Que hai? Que hai? A banca? Non. É o Banco Pastor. Non. Hai Bilbao e Banco Pastor. E estamos derivados á oficina de nivel. Así que... Bueno, pois... E a población é máis grande. Se Loiva Barqueiro está coberta, o que hai que cubrir é Mera. Entón, temos na nosa man, porque nosotros podemos cancelar esa conta, non? Pois eu insto ao señor alcalde a que fale con quen teña que falar e dicir, mira, se queredes seguir tendo esta conta que seguramente vos interesa, ainda que non sei eu a contía, pois manter esa oficina, e se non, nos vamos por outro banco. Así de claro. Bueno, Gracias. O banco de Loiva. O banco de Loiva. E Rafa. No, nada. Bueno, pasamos logo a votación deste punto. A idea é que a manteñan e nosotros temos que estar peleando nese sentido para que se fai. Entenda a política que pode ter o banco, pero bueno. E despois hai outra cosa, hai un emprego aí, un emprego ou dous, non sei canto está, pero que hai que andar as duras e as maduras. Que non se cerra. Que non se cerra porque vai haber un horario e como mínimo estábase baraxando a posibilidade de unha ou de dous días á semana, un horario. Tú de que lado xogas? Eu estou che dicindo que importa a ti se pode haber 5 días? Pero que non están desatendidos e que por moito que lle digamos vai fazer o que queiran. Pasamos a votación. Depende dos cartos que teñen aí. Votos a favor da moción e unanimidade. Bueno, pasamos logo ao seguinte punto, que son as mocións de urxencia. Temos mocións de urxencia? Non tedes, non? Ben, Pero non tiene que presentar el reglamento, Vanessa, dentro do lugar. No, porque necesita máis trámites administrativos. Isabel, hai un orden do día. Necesita máis trámites administrativos. No, pero a ver, como ayer nos llegó... Pero se non o sea, está... consultadlo e todo esto... Se non levaríamos logra a proposta ou meteríamos Por logra. nosotros sale para adelante, ya te lo digo ahora. No lo pudieron tener hasta ayer, Sí. La gente que lo estaba haciendo, y necesita más trámites, necesita informes de Yo secretaría... lo leí ayer y por nosotros sale para Vale, adelante. necesita más cosas, entonces en principio Vale. Ya, pero tenemos que esperar unos días más. Bueno. como ayer llegó... Bueno. Solicito permiso. Sí, tienes permiso. Vamos ás actividades de control. Resolución ditada pola alcaldía dentro da última sesión ordinaria. Xa tedes datos de todas as resolucións. E o seguinte punto xa é rogos e preguntas. Lembromos o que vos lembro sempre, non? Que aquí non procede debate. Hai plantexas unha pregunta, nosotros respondemos, tomamos notas das preguntas e no seguinte pleno se contesta. Ben, Ángel, procedemos á resposta das preguntas do pleno anterior. Preguntaba que lle pasou aos profesores da Escola de Música este ano, por que non están todos os profesores cando empezou o curso. Quería saber tamén se están todos agora. Bueno, este ano, ante a petición de moitos pais, decidimos comenzar o curso da Escola de Música coincidindo co comezo das clases dos centros docentes. O que se fixo foi contratar os profesores ao comezo do curso para que puderan ter tempo de preparar e planificar o curso e condicionar as clases previamente ao inicio do curso 2018-2019. Ao quedar vacante o posto de profesor de vento metal e ao non presentarse ningún dos candidatos da listaxe actual, fixose unha solicitude á oficina de emprego. En canto se resolveu dita solicitude, incorporouse o profesor de vento metal só 5 días despois do comezo habitual das clases. Desde ese momento están, por suposto, todos os profesores funcionados. Despois, por que non ten asinado o convenio con o fútbol e xico de fútbol? O convenio de fútbol asinouse en xuño para que se pudera desenvolver a liga de entramos eso, 90%. Tamén se exixe un aval. As Promos prefireu esperar a dispor de toda a subvención
que, bueno, neste caso xa falamos antes, que por un erro aritmético na publicación da mesma se susanou neste pleno, e agora daráselle mediante resolución da alcaldía co fin de axilizar a disposición total da subvención, que será inmediata. Quero saber canto lle debemos á Deputación. Preguntaba Ana tamén. O Concello de Ortigueira, en maio de 2015, tiña pendentes débedas contraídas por importe de 3.954.898,84 euros. Neste momento liquidamos todas as débedas con entidades bancarias e se está perfectamente saneado. O préstamo pendente coa Diputación ascende a 1.393.675,41, pero disponse dun remanente de tesourería do ano 2017 de 1.462.851,60, cos que se pode facer fronte a dito préstamo. Pero dado que a Diputación acaba de ampliar o plazo de devolución a 10 anos, a razón de un 10% cada ano, sen custe de interese. Poderemos devolvelo facilmente sen necesidade de quedarnos en tesourería. Despois, vimos preguntas de Manuel Novo. Para cando pensa executar a recollida de augas do Barral? Esa obra foi adxudicada e contratada en agosto e o 23 de novembro se certificou a execución final. Despois, o alumeado público de Mera, o suministro de material para eficiencia enerxética tardou moito porque houve que ter moitas autorizacións de diferentes administracións. Xa temos resolta a adxudicación, está pendente de fiscalización para facer a obra. O Parque do Peago adxudicouse en agosto e a empresa tardou en presentar a documentación técnica do Plan de Seguridade e Saúde, da apertura do centro de traballo, e confiamos que as obras se inicien de contado. Cando pensa executar as obras do asilo? As obras de accesibilidade están en fase de adxudicación, as de acondicionamento de espazos exteriores foron aprobadas pola Diputación na segunda quincena de outubro e agora está en proceso de fiscalización previa adxudicación. Preguntaba Carlos Rodríguez, preguntaba tamén Manuel que facía o persoal do Concello tapando grafitis nunha propiedade privada. O Concello está procedendo a limpeza de grafitis de diferentes espazos. Cando se actuou na zona centro para limpar os grafitis dos contenedores, bancos, farolas e algunha parede, tuvose que producir algún erro por parte do persoal de limpeza. Carlos Rodríguez preguntaba, quería preguntar polo tema da expropiación da reitoral, xa que estamos a piques de que remate o seu mandato e non vexo avance nese sentido. Neste momento estáse tramitando a través da Deputación o cobro dos gastos derivados da execución subsidiaria. Ata non ter isto resolto, en principio non se podería cometer o seguinte paso, que sería a expropiación. Quería preguntar tamén polo estado xeral da Praia de Morozo. Salía aí unha pantalla interactiva que colocou Costas, que funcionou escasamente un día ou dous. Penso que habería que ir quitando. Demos instruccións a Costas para que se retirara. Sobre as papeleiras que están amarradas ás árbores, penso que se poderían ir sacando, non estou falando de sacar todo, pero si deixar contenedores, comentaba Carlos Fernández. Estamos de acordo coa proposta, xa se foron sacando algunhas papeleiras e imos a seguir quitándolas. Despois Adolfo Maragoto, que non está presente, tamén preguntaba ao alcalde que vostede creou o IOPE para promocionar o polígono. A miña pregunta é se me pode dicir se vai vir alguna empresa ou vai abrir alguna actividade. Vostedes, eu cando menos, amosan unha visión un pouco simple do que significa a promoción económica. O proxecto do IOPE foi creado para favorecer a promoción económica do Concello. Créame que isto é algo máis que a simple promoción do polígono. Partimos da base dun modelo como é a creación de polígonos industriais erróneo que non se pode aplicar nunha zona como Ortigueira dadas as súas características. Normalmente os polígonos industriais créanse cando hai unha demanda ou se trata dunha zona estratégica na que se pode establecer unha industria competitiva. Por desgraza, levan vostedes apostando durante anos por un modelo que non funciona. Hai 3 anos, cando chegamos ao goberno, encontramos con esta situación 10 anos perdidos de promoción económica. Non existía unha identificación de sectores estratégicos, non existía unha planificación en materia de formación, cero traballo coa asociación de comerciantes e hosteleiros, sector primario, a excepción dun outlet que se facía na que só asistían 7 comercios. Ortigueira perdeu moito tempo que non está a ser fácil de recuperar. O primeiro que fixemos a través do proxecto IOPE foi establecer unha mesa de traballo co persoal do Concello dedicado a estes temas, axentes de desenrolo local e orientadora laboral. Con eles traballamos na definición duns sectores estratégicos para o desenrolo de Ortigueira: agricultura, gandería, forestal, turismo, comercio, hostelería e atención a persoas maiores. Establecéronse tamén as liñas estratégicas a seguir e a planificación das mesmas. Para estes primeiros 4 anos, as liñas son as seguintes: unha liña de formación que incluía a creación dun centro de formación homologado, do cal se acaba de rematar agora fai uns días a obra, e se encontra en proceso de homologación.
a realización de cursos e xornadas relacionadas cos sectores estratégicos que conta con alto índice de colocación, cociña, carretillas elevadoras, traballos en altura, xornadas técnicas relacionadas co sector primario. Estamos a traballar nunha liña de axudas por valor de ata 120.000 euros, adaptada á situación de Ortigueira, e por último unha liña de promoción económica para a atracción de inversores a través da participación en feiras e o envío sistemático de información a posibles inversores. Ademais diso, traballamos man a man tanto coa Cofradía de Pescadores e Mariscadoras como coa Asociación de Comerciantes de Ortigueira, favorecendo a súa participación en todas as actividades que promove este Concello. Traballamos tamén coa sociedade civil durante 3 anos e medio, dando como froito a creación este verán da Asociación de Defensa do Rural, que está a traballar tamén de acordo con esta estrategia. Estamos traballando tamén na consolidación da Feira do Mel do Ortegal. Nestes 3 anos, coa axuda de todos, conseguimos facela máis forte e esperamos que, de seguir así, poidamos convertela nun referente a nivel comarcal e provincial. Todo isto se fixo tendo en conta que os concellos galegos non teñen competencia no ámbito nin do emprego nin da promoción económica, senón que esa é unha competencia directa da Xunta de Galicia, que non foi capaz nin de rematar a vía de alta capacidade para que polo menos nos saia máis a conta sacar os nosos produtos á venta. E, por suposto, hai algunhas persoas que, gracias a todo este traballo que fixemos durante todo este tempo, se encontran no proceso de creación de novas ideas de negocio que seguramente pronto se convertirán en empresas. Pois preguntaban outra vez sobre a área de Loira. Esta pregunta foi respostada en outras ocasións. Para a realización de algunha obra máis nesa zona, dado que a obra actual non se axusta á legalidade, é necesario dispoñer dun plan de ordenación municipal ou, no seu defecto, dun plan especial para esa zona concreta que sería necesario iniciar canto antes. En canto se poden aumentar os efectivos administrativos do Concello, poderá iniciarse. Preguntaba Rafael Girón por que non hai os trámites de adjudicación de la calle Príncipe. A este proxecto, Patrimonio púxolle como condición para a súa autorización o soterramento das liñas de suministro eléctrico e de teléfono, tras estudiando as posibles saídas, dado que este requerimento afecta a necesaria colaboración entre administracións. Porque está cerrado o centro de recepción de visitantes, a cafetería do centro de recepción de visitantes está pechado, porque agora de momento non se pode facer a tramitación para a nova adjudicación. Porque últimamente en Ortigueira se persigue a todos e cada uno de los vecinos que realizan sus gestiones en este ayuntamiento. En los meses que no son de verano del año pasado, desde septiembre de 2017 hasta final de año, se pusieron en Ortigueira multas por valor de 10.240 euros, porque no había ninguna multa al señor alcalde, siempre estaba aparcado y aquí no lo ven en la relación de vecinos multados. Era como decía. En primeiro lugar, direi que a Policía Local de Ortigueira merece todo o respeto polo seu traballo, por tanto, de persecución aos veciños e veciñas nada de nada. Fan uso dun procedimento bastante pedagóxico, avisando primeiro e denunciando só aos reincidentes. En todo caso, sempre en base á normativa e legalidade de aplicación, por ter infringido unha norma. En porto do que fala, refírese a remesas do verán, pois dado que se xestiona dentro da Diputación, figura nunha remesa do mes de setembro. Case todas proceden de incidencias do festival, por aparcar fora dos lugares destinados ao efecto. Respecto do que di o alcalde, pois non figura no listado porque non hai ninguna denuncia de infracción de ninguén, senón seguro que estaría. En que situación se encontra a Fundación Ortegalia e en que situación se encuentran as trabajadoras que habían dicha fundación? A Fundación Ortegalia na actualidade está sen actividade, sen ingresos e personal en trámites de liquidación. A situación das dúas persoas que traballaban ali é a seguinte: dende o 31 de maio de 2017 non hai relación laboral tras presentar cada unha das empregadas solicitude de resolución dos contratos por impago de salarios e petición de indemnización. No mes de xullo, o Xuzgado Social número 1 de Ferrol ditaminou a favor das afectadas acordando a execución da indemnización, salarios e liquidación fronte á Fundación. Acordamos a acumulación de ambas execucións. Co fin de atender a estas e outras débedas, sacáronse os bens da Fundación a subasta, un vehículo e un inmoble, o 10 de xullo de 2018, adxudícase o vehículo en relación co inmoble, están citadas as partes para o próximo 8 de xaneiro de 2019. Cando ele vai encargar algo oficial neste ayuntamiento al cronista deste ayuntamiento, preguntaba, cronista oficial, non é un traballador do Concello, ningún organismo autónomo que poida facturar polo seu traballo, polo que non nos vemos con dereito a encargarlle nada. O que sí é que está a colaborar activamente coa Concellería de Cultura, ten o seu espazo na página web do Concello e atopámonos á espera de recibir unha escolma dos seus traballos para facer unha publicación. Preguntaba, usted prometió repetidas veces que los servicios sociales vendrían para la casa consistorial. ¿Cuándo van a venir?
Cando teñamos feitas as obras de adecuación da Casa do Concello, neste momento xa dispomos dun proxecto redactado. Como é posible que haya coches do noso ayuntamiento circulando sin seguro? En primeiro lugar, decirlle que ningún coche do Concello estivo circulando sen seguro, como é natural. Houve un problema de xestión no pago na plataforma electrónica e puxémonos en contacto ca aseguradora, o que deu garantías de total cobertura. Por tanto, o que vostede afirma non se axusta á realidade. Preguntaba tamén, señor alcalde, os parques infantiles dan pena, hai redes rotas, ganchos, mal estado, por que non se dedican a arreglar estos parques infantiles, incluirlos en el POS? Bueno, a situación dos parques infantiles está abordando progresivamente, con actuacións en varios deles, como o de San Adrián, ou do Peado e Mera. Teño que lembrarle que vostede tivo a posibilidade de facer propostas para o POS 2019 e non propuxe ningún parque infantil. Pero si se refire ao da zona centro, direille que o do Parque da Alameda está nun espazo que é zona de portos, por tanto, ningún deles pode ir no POS, porque o Concello non é titular dos terrenos. En pleno de, o que comentaba, en pleno da Diputación, el PP presentou unha moción para que la Diputación asumise los gastos del GES, que suponen 50 y pico mil euros al año, comentaba. Sobre o que poñía na moción, dicirlle que nós defendemos que as competencias do GES sexan dos concellos, así o fixo saber o alcalde a FEGAM na reunión que houve no mes de xullo de alcaldes e alcaldesas. A partir de aí, se comezou un camiño de acordo entre as administracións e a FEGAM para garantir a continuidade das 25 bases do GES existentes en Galicia no período 2019-2021. Neste momento, hai un novo convenio que se está ultimando polos servicios xurídicos da Xunta, no que se encargará da formación do persoal dos GES na sede da Academia de Seguridade Pública da Estrada, e respecto aos custes, existe un acordo polo que a Diputación da Coruña vai financiar o 40%, antes era o 20%, do custe total do servizo, a Xunta chega un 52,5%, antes era o 60%, e o 7,5% restante será asumido polos concellos. No caso de Ortigueira está nuns 18.750 euros anuais. Por tanto, vostedes presentaron unha proposta que se contradecía co acordo de colaboración entre a FEGAM, a Xunta, a Deputación e os concellos. Comprenderá que estaba abocado ao fracaso. Pero outra cuestión na que coincidimos é na necesidade de elaborar ordenanzas fiscais para a prestación dos servicios do GES, cando se acuda a outros concellos, que permitirían sufragar os custes do 7,5%. En todo caso, as cifras xa non son as que vostede di, non son máis de 50.000 euros anuais, senón que se estiman algo máis de 18.000 perfectamente asumibles e recuperables coa dita ordenanza. Pues preguntaba tamén, había lotería de las fiestas de Santa Marta del año que viene, está todo o mundo preguntándome que personas las responsables, se hai comisión, sí ou non. Ata o momento, de maneira oficial, non hai constancia de que existe comisión de festas da patrona en Ortigueira. Sí que se está a intentar incentivar a través da Consellería de Cultura, mas de momento ninguén se proclamou oficialmente. El boletín informativo en que Imprenta Ortigueira se imprime, os que las imprentas de Ortigueira non tienen categoría ou non están capacitadas, o boletín informativo é froito dun contrato de servizo, tanto que deloitamos os contratos de servizo, no que se requería conxuntamente asistencia técnica para o seu deseño, contidos, maquetación, impresión e distribución dos mesmos cunha frecuencia de distribución cada 2 meses. Por tanto, se require un perfil que abarcase máis que a inversión e, como sabe, non se pode impoñer nunha contratación onde será o lugar onde se faga o traballo. Por tanto, eso non ten nada que ver coa categoría ou non das imprentas de Ortigueira, que son, sin dúbida, dunha alta cualificación, non retorza vostede as cousas. Por certo, lembrolle a revista de información municipal que sacaba o primeiro do 2002, que facía unha empresa, unha tal Canle de Comunicación, con sede social na Coruña. Vimos por aquí, a verdade que bastantes cartos gastaban máis, bastante, era bo. A verdade que... E, bueno, nada máis. Ben, sí, disculpa un momentillo que vai a cambiar Marta. Ben, e entón vamos logo co turno de preguntas para este pleno. Recordovos de novo que as preguntas non son debate, é unha pregunta en concreto, é dicir, quero que me respondades a este tema, nosotros, como vedes, o respondemos, non? Entonces, pregunta e logo resposta, non? Espera que ven Ana, pues... Dou a palabra a ti, Isabel, primeiro, e despois, se queren algunha pregunta, xa... Eu faigo memoria, porque como non me contestan a todas as preguntas que dicimos, plan de urbanismo pa cando? Redacción da reclamación do call center por 300.000 euros, regulación dos inmuebles en desuso e dos excrementos dos animales, mercados municipais a regulación sin axudicar, o control horario, tampouco sin facer,
reclamación á empresa do plan Uberrismo, que sí que me contestou que estaba por unha UT, pero eu considero que o responsable desa empresa todavía existe, pero seguramente naide se puxo en contacto con el. Quero que me explique o señor concelleiro de Deportes a que se debe o estado destas pistas de pádel. A xente que practica o pádel, ademais, a hora de pagar as súas tasas por utilizadas, tamén as limpan. O sea, non hai personal e quérense facer cargo dos montes comunales. Non hai xente para limpar as pistas de pádel, que os propios usuarios son os que os limpan. O saneamento do río do Valeo para cando? Díxome que faltaba unha persoa sin localizar. É unha pena que non esteña en antena o programa Quién sabe donde. Cando pasou o desgraciado percance na praia das Catedrales de Ribadeo, vostede apresurouse a decir que iba a tomar as medidas referente a retirar ao Banco de Loiba. Eu, que habitualmente paseo por ali, vexo no mesmo sitio. Pa cando? Unha cousa que é tan fácil. Non vexo o decreto de adxudicación á empresa de iluminación da Navidad e constame que hai 3 empresas instalando dita iluminación. Sígueme sin dar unha resposta a esta actuación do Monte de San Claudio, que as pistas. Xa llo dixen varias veces. Xa llo dixen, e dixenlle o porqué usted non estaba onde tiña que estar, verdad que llo dixen? Aquí hai uns veciños afectados por estes destrozos. Cando lles vai a voar eses daños? Necesitamos que nos informe das xestións que realizou, de que plan vai erradicar o xabarín que fixo unha mesa de traballo, como están eses tipos de xestión. A barredora está desaparecida, desde que acabou o contrato a persoa que a conducía non volveu a aparecer. Recoméndolle vostede que habita espasante habitualmente como faego eu, que vexa as aceras da reta que están, non se sabe se son negras, blancas, grises, blancas non, grises, non se sabe o seu color original. Para cando o saneamento de Senra sigue sin funcionar? Cando vai dar as subvencións aos deportistas na segunda gala do deporte? Para facerse a foto, que é o que lle gusta a este goberno. Cando vai negociar os presupostos? Vai nos falar para chegar a... Porque, como verá, nosotros estamos propoñendo iniciativas. Ben é certo que este é un programa, unha legislatura de cambios. O sea, o que tiña que propoñer o PSOE propone ahora o PP. Antes era chocolate con churros, ahora é chocolate con roscón. Ese é o cambio. Antes eran asfaltados en entradas privadas, ahora, como vimos, é entradas en ficas con aglomerado. Iso é todo o cambio que se tiña que facer. Quero que me explique a que foi debido aquel corte de luz que só afectou, debe ser un duendecillo, só afectou, curiosamente, ás dependencias municipales, que foi o centro social, o ayuntamiento, a galescola, todas as dependencias municipales tuveron un apagón. Non quero ser mal pensada, pero seguramente foi un aviso, non un duendecillo. Como lle explica vostede tamén as persoas que teñen uns negocios hosteleros que lle pagan 5.378,21 en pinchos a un único establecimiento? Como lle explica? Usted que tanto dicía que iba a facer os 3 presupostos hasta pa un lápiz, ou pa un bolígrafo, perdón. Debeu facer os presupostos po bolígrafo, porque po resto non. E repito, 5.378,24 a un negocio hotelero de Ortigueira. Quero que me explique, neste caso será o conselleiro, se o estima oportuno, váleme con que me diga de palabra, ou que me explique, ou que me mande un email. Que pasou co camión do Fondo de Compensación? O señor concelleiro de Obras, con eses 140.000 euros que se perderon, que xa sei que usted lle vai reclamar a Ibeco, pero permítame dicirlle que vai ser unha cousa perdida igual que outras moitas máis cousas. Quero que tamén me explica a que se debe, porque este concello está cheo de errores e de incidencias. Como se pode incrementar o consumo de gasoil
en 4.500 euros ao mes, máis, cando os coches municipales se deixan a partir das 3 no Concello. Non, ou no polígono. Que raro, verdad? Ten que controlar iso, señor Penabad, que seguramente alguén lle está sustraendo o gasol. Porque non se deixaban no polígono ás 3 da tarde. Aquí non sustrae nadie, non é? No, pero entonces, como gasta tanto, entonces ou non se deixan ás 3 da tarde ou un problema hai. En canto, non está a conselleira de Patrimonio, pero voulle propoñer que xa que é de Patrimonio e é especialista, podemos observar durante meses e meses a luna dun cristal no mercado municipal e agora puñeronlle uns cartóns e unha cinta de embalar, moi propio. É dicir, non está reparado o cristal. Eu entendo que ten moitas ocupacións, pero aínda que ten tantas ocupacións dentro do Concello como fora, cando está fora non está aquí, evidentemente, pero no mes de maio, junio, no pleno de setiembre, esta concelleira estuvo cobrando e non estuvo facendo o seu traballo aquí. Entón, se estudáramos un pouco e de verdade representáramos o partido que vostedes representan, facerían un exercicio de reflexión e devolverían eses cartos que non están sendo ben cobrados. Como nosotros, que parece ser que pensan que seguimos cobrando, nosotros, pois que poña o cristal e que se deixe de tanto... Bueno, o libro de Xulio Vilariño estou impaciente por velo, porque estaba en impresión desde o pleno de febreiro, se non recordo mal. Cando se vai a traer, non? Cando se vai traer, porque non por nada en especial, porque como vostede dixo que despois íbamos a recibir ingresos pola venta dese libro, tamén me vai preguntar se ao estar impreso pola Diputación vostede pode vender ese libro. O sea, van dúas preguntas no mismo. Cando? Cando vai e se vai poder poñer á venta. Despois, contestoume que ACO fora a adjudicación da cantina das festas. O curioso é que ACO non ten ni idea. Entonces, que facemos respecto a isto? Porque vostede di, o sea, erros, engaños, cambios, bueno. E despois outra cousa, a que se debe que o polígono esteña totalmente iluminado e parroquias están ás oscuras? Que pasa? Que os inversores financieros que van vir para instalarse veñen de noite? E non teño nada máis. Sí, debe haber outro erro na transcripción das preguntas, porque o señor portavoz díxome que o plan, o parque do Peago Infantil no pleno de setembro se estaba executando nesa semana e agora dime que se vai executar nos próximos días, ou unha cousa ou outra. O dos grafitis terá que entonces, se foi un error nunha propiedade privada, aí é carto público, terá que dicirlle ao persoal do Concello que se equivocou que hai que remediar ese error. E despois, nas áreas recreativas, hai unhas tablas de Loiba, na área das caravanas de Loiba, hai unhas tablas que hai que repoñer. Notase que o concelleiro de obras ten olvidada, non vou dicir a onde habitualmente vai, pero ten olvidada a área de caravanas e moitas máis pistas. Acaba de dicir que non poden facer porque necesitan aumento de persoal. Entón, como vai gestionar os montes se non hai persoal? Unha cousa ou outra? Non teño máis preguntas. Vale, Ana, que non estabas antes. Sí. Bueno, voulle facer unhas preguntas que seixa de antemao que non todas as pode facer o Concello, pero si as pode tramitar. Entonces, de algunhas inquietudes que temos por Espasante, además da Plaza de San Antonio. O das fosas éticas, hai unha no Cutimán na Basteira, outra no Bermellal vertendo ao río, o tubo das casas baratas verte ao río, por certo anduveron unhas fotos de astroitas mortas por internet, a depuradora do Noelle sigo igual. Cando vamos ter unha solución definitiva para esas depuradoras? Bueno, no cruce de Espasante, isto pode pasar en calquer momento, só lo vou dicir para que a reparan. No cruce de Espasante, na carretera general, hai
5 ou 6 farolas que non alumbran todas xuntas, entonces está moi oscuro. Agora voulle facer unhas preguntas que só ten que facer os trámites, a quero saber se os ten feitos. O paseo marítimo despasante, a solución, pódese facer unha senda peatonal polo camiño desde o Fabriquín das Algas ao Muelle para dar continuidade ao paseo, porque hai un camiño por ali. Fai algún trámite para solucionar o do paseo marítimo? Creo que deberíamos, xa que se empezaron a acabar as aceras hasta Penamaior, porque dá pena velas, así tampouco non están ben, se empezaron a ver a que acabalas. Por unha vez estou de acordo co señor Legarreta que as calles hai algunha que hai que facer algo nelas. A carretera que da Diputación do Porto á Aldea, pedimoslle, creo que tanto no Porto como na Aldea, que se fixeran aceras, aínda que só fora por un lado, iniciou algún trámite, porque vamos ao centro médico, vaise ao cementerio, pasea moitísima xente, sobre todo de Brao por aí, e gustaríanos, polo menos por un lado da carretera, ter aceras. O dragado despasante, como está? Como tampouco creo todo o que pon o periódico, porque pon según para que lado queramos que tire, entón non lle vou facer caso a todo, que xa non lle faigo. Quero saber se de verdade fixo algún trámite máis despois do 2015. Quero saber se vamos facer algo en tempo por recuperar a bandeira e os socorristas nas playas, tanto de Morouzos como de Espasante, porque é un atractivo turístico. Quero saber cando vai negociar uns presupuestos novos para incluir todas estas ideas sociales que se poden negociar e podese chegar a uns presupuestos, creo que os debería facer. Ahora mismo non me explico, sendo eu, ainda non estando no Partido Socialista, bueno, por circunstancias, as miñas ideas sempre foron máis de izquierdas que de dereitas, porque é así, non me explico como se pode votar en contra de unha moción que traja quen a traja para axudar aos veciños, porque eso non é para darlle os cartos xa, despois a forma terá de quedar o goberno. Non entendo que usted, que acaba de decir que representa o Partido Socialista Obrero Español, vote en contra de semejante moción. Vou dicir como a miña compañeira que vamos cambiar as tornas. O PP presenta as mocións para axudar e nosotros votamos en contra. Bueno, nosotros porque me incluyo nas ideas de izquierda, simplemente para nada con esa idea vosa. Se non hai personal para tramitar o das caravanas de Loiba, que sigue sendo turismo para a Ortigueira, que o empezara que non empezara, hai que acabalo, así non pode estar. Se non hai maneira de facer eso, como vamos gestionar os montes? Quero saber eu. Queríalle preguntar, por que non hai naide cando se cerrou a campaña deste ano do GAL, ningún representante do Concello, porque era un representante para o GAL. Supoño que sabe que se poden financiar proxectos do Concello co GAL, que en xaneiro volven a salir as axudas, e que unha das cousas que a mí me gustaría ver feitas é nalgún daqueles fabriquís de Espasante, por exemplo, un pequeno museo do mar, aínda que xa me dixo cando era concelleira un compañeiro ou unha compañeira que iso non era viable, que xa o sabía era. Xa non vamos nin pedir nin mirar. Bueno, a Espasante gustaríanos ver algo máis. Como vexo que quería saber tamén se mirou ou fixo algún trámite para que a auga volverá a ser municipal, que o ofreceu en campaña, gustaríame saber se o fixo. O dos copago farmacéutico, preguntei varias veces en campaña, vou seguir preguntando. Vamos esperar por os presupuestos de Pedro Sánchez, o sea, como os do Concello de Ortigueira. As cuentas do festival, cando as vai auditar? Sabe realmente canto costa o festival? Dicindo de antemão que estou de acordo co Festival Celta porque é un recurso turístico para a Ortigueira. Estou de acordo sempre, pero quero saber canto lle costa ao noso Concello. Quero saber como están as axudas á natalidade, porque usted mismo nos contestou que empezaban este mes, xa estaban listas. Unha apreciación miña é que en Espasante melloramos moito con este goberno.
moitísimo, notouse a diferencia dun gobierno ao outro. O Centro Médico de Espasante sí que é verdad que pintou ali unhas líneas amarillas, as aceras non están reparadas, pero supoño que lle ten que pedir permiso á Diputación, pero, agora, aos ter esas líneas amarillas, vamos, municipales é multa, moi normal. Pero o que non é normal, que estamos moi escasos de aparcamientos, o que non é normal é que despois das 3 da tarde multen, porque o centro médico non está... hai varios veciños que se queixan de que os multaron ou o fin de semana ou despois das 3 da tarde, iso hai que solucionalo. O diseño da página web. Bueno, o do diseño da página web non lle vou dicir xa o que penso, porque o diseño da página web debíamoslo facer cando chegamos ao Concello, cando estábamos todos os concelleiros, cambiar todo. Como vai facer ahora? Só vai poñer a foto de vosotros 4, vai botar un mes ca foto de todos e despois saca. Como vai facer co rediseño? Ou xa non queren nin que nos vexan que pasamos polo gobierno municipal de Ortigueira, iso é de coña, Despois, con referente ás festas do Nadal e o alumbrado, eu estou de acordo co gasto que fai, parece un pouco escaso ainda. Estou completamente de acordo co que fixo o de Vigo, porque lles está dando un resultado impresionante. Non podemos facer eso en Ortigueira, pero bueno, estou de acordo, gustaríame ver un pouco máis alegre o pueblo. Pero, referente a isto, onde está a arcada do Centro Social de Espasante que estaba todos os anos? E algunhas, como en Loiva, non están funcionando, non funcionan. E para último, deixo uns veciños que me fan unha pregunta e ven, sinto dicirlo así, pero é así, ven coa noticia do protocolo, de que hai que seguir uns protocolos. Probablemente haxa que seguir uns protocolos, para mí non debería salir con esa noticia no periódico, pero sí, a un respeto hai que ter ao Concello de Ortigueira e ao alcalde de Ortigueira. Vamos a estar de acordo hasta aí. Entonces voulle preguntar o que me preguntan os veciños. Donde deixou usted o protocolo cando a algúns veciños lles chega unha carta á casa para invitalos ao roscón e ao chocolate e ao veciño do lado non lle chega? Iso si é unha falta de protocolo. Se usted manda unha carta para invitar a un veciño ao roscón e ao chocolate, teñen que recibir en todas as casas. Por suposto. Pois, en Espasante, a maioría dos veciños, algúns sí e outros non. Primeiro, pensei que era de coña, que mo estaban dicindo a min de coña. Eu a contestación primeira que lle dixen, bueno, home, é normal que a mí non me mande, que eu non son ben vista polo alcalde, entonces non quere que vai ao chocolate e a mí non me mandou. E o veciño díxome, estou che dicindo en serio, non te rías de min. Pregunta ao alcalde por que uns veciños sí e outros non. É máis, un veciño díxome, eu son amigo desde hai moitos anos do alcalde, pregúntalle se eu non vai para ir ao chocolate. Pero teño as cartas, dos veciños que a recibiron. E despois díxolle, bueno, pois será que Correos, como non levan a dirección, repartounos nunhas casas e noutras non, a voleo. E dixo, que non, que o veciño do lado deixou un concejal. E dixo, bueno, iso é protocolo, Un error. Non, non sabe, iso é protocolo. Iso de verdad sí que é Bueno, protocolo. Ana, que le pregunta? Parecelle normal que lle faiga eso aos veciños? A uns si e a outros non. Iso é pregunta dos veciños, eu non recibín a carta, pero é que non esperaba, Atendes a todo o mundo? Non, non é verdade. Teño outra, o das asociacións. Cando van cobrar as asociacións? O coro de Espasante, a de Céltigos, a deste ano vina, pero é a que teño pendiente do ano pasado. Seguramente me queda algunha máis, pero ainda nos quedan 2 plenos ou 3, non? Non pasa nada. Pois para os seguintes 2 Hai material de sobra. Increíble, o que me pareceu increíble é o do chocolate. Vale, gracias. Por favor, unha sola máis. Doutra veciña, mire, das paradas. Quero lle dar enhorabuena por poñer a parada no campo da Silva. É bonita, a min encántame, estou dicindo en serio. Traballo postou. Pero dime que a contestación de alguén no Concello, que tampouco me quixeran dicir quen, é que había outros 15 nenos esperando por paradas.
espero que as poña. Pero unha persona chamoume e dixo: mira, tú podes dicir algo, mira, teño unha solicitud feita no Concello, a parada está aprobada, e teño unha solicitud feita no Concello desde o 2 de abril de 2018 por rexistro. Chamo á Xunta todos os lunes, a mobilidade a Santiago, e a contestación que me dá é: o teu Concello non pregunta nin fai nada, pedimoslle unhas cousas que non nos mandaron. E despois de que cansei moito a esa persona no Concello, que eu comprendo que a cansei, pero para iso é concelleiro, contéstame: tú que queres? Unha caseta para o teu fillo con cadena? Non entendo se me está dicindo que o meu fillo é un can. Quero que yo pregunte. Ana, sexamos serios que son. É textual, e se queres traigo xa a persona que mo dixo textual, textual. Non vamos a entrar en este tipo de comentarios. Pois, dígalle aos seus concejales que iso non se lle pode contestar aos veciños. Bueno, vale. Vale, Ana. Carlos. Ten a palabra Carlos. Vou empezar polo final. Mira como sabe o seu concelleiro, quen foi o veciño, carai. Por favor, repito vos outro vez, ten a palabra Carlos. Eu non lle preguntei nada, dixo el quen fora o veciño. Ben. Estamos. Vou empezar polo final insistindo na idea que xurdiu antes, que hai que presionar ao Banco Pastor para que, sí ou sí, manteña a oficina esa aberta o maior número de días posibles. Si quer seguir traballando con este Concello, pero que hai que ir en serio. A oficina vai quedar en mera, porque supoño que haberá operacións importantes deste Concello co Banco Pastor. Unha moi breve, que é felicitar a xente que decorou de diferentes lugares deste Concello de xeito autónomo, me parece unha boa idea, especialmente porque o resultado foi espectacular ao grupo de patchwork de Espasante que fixo ese árbol que podemos tratar de promocionar un pouco nestas datas. A piscina municipal, eu estive a favor no seu día da obra que se fixo para mellorar o sistema de climatización, pero vexo, unha vez visto o resultado, vexo que tanto esa actuación, especialmente a actuación anterior desas placas para mellorar a eficiencia, están afectando seriamente a estética dun edificio que, na miña opinión, non quedaba mal, sobre todo en relación ao antigo pabellón municipal enorme que se fixera ali, non? Entón, que hai que tomar algunha medida para corrixir iso. Se vades agora, vedes que as letras que poñen piscina municipal están medio tapadas por ese circuito, entón penso que sería posible forrar de algún xeito, mesmo con pizarra, para que a estética non se vexa tan afectada, porque é un dos escaparates de Ortigueira ese paseo. O mesmo coas escaleiras que dan hacia a parte do mar, por las que se podían acceder á cafetería. Continuo, a raíz do que se falou do proxecto para a Plaza do Pedregal, e aquí tamén en Ortigueira, co tema das carpas. Temos que ser moi intelixentes nas datas que colocamos as carpas, non sempre son necesarias, non sempre hai previsión de auga, mesmo pode haber algunha opción alternativa para eventos menores que se poderían realizar incluso no claustro deste Concello, na parte baixa, para cando son pequenas exposicións, porque nas datas máis importantes non poden estar as zonas máis fermosas, tanto de Ortigueira como de Espasante, ocupadas con carpas, porque a xente cando vai a un aparcadoiro pois gustalle ver o mar, facer unha foto na varanda ali diante do mar, etc. E sempre, nas datas máis importantes, colocamos esas carpas en lugares, na miña opinión, inapropiados, ainda que sei que hai veces non queda máis remedio. Preguntei antes, a raíz dun punto de orde do día, no estado de obras pendentes deses plans, quería saber no próximo pleno cando se van a executar certas obras que aprobamos no seu día, por exemplo a da residencia de anciáns, aquel espazo cuberto para disfrute das persoas de terceira idade,
pois non sei se que van vir agora todas nos meses anteriores ás eleccións ou para cando se están guardando. Falaban antes do final da Fundación Ortegalia e gustaríame saber se teñen xa noticia de se foron subastados xa o vehículo e o inmoble. Supoño que o inmoble refírese a aquela vivenda mercada en Couzadoiro por preto de 400.000 euros. Mercada non, mercada e reparada, un gasto superior a 400.000 euros, si foi xa subastada e en canto se subastou. No tema dos cascos históricos había que ir pensando medidas para habilitar espazos de aparcadoiro, porque se queremos que a xente merque vivendas para rehabilitar, se queremos facer políticas de rehabilitación, nestas vivendas que no seu día foron pensadas sen praza de garaxe, pois a única medida é que se reserven uns espazos públicos para aparcadoiro de residente, que se aumenten. Como está o tema de Mera, que penso que xa preguntei máis de unha vez, aquel sendeiro que iba a haber desde a illa de Mera ata a Fraga dos Casás, que falábamos dunha intervención supramunicipal. Falaba antes, e anotei, porque teño memoria, a concelleira de Espasante, a miña compañeira concelleira de Espasante, Ana, falaba do chocolate este que ben puido vostede chamarlle de outra maneira, porque se vostede lle chama consellos parroquiais, que é o que fai o BNG en todos os concellos para darlle voz aos veciños, e despois aparece un roscón, un chocolate, tampouco é un gasto tan excepcional, pero a veces as cousas depende de como se digan. Pero sí, quería recordar que hai moitos anos, cando fui un concelleiro polo bloque no ano 99-2000, fui invitado a un acto que se fai aquí en Ortigueira que se chama Recepción das Festas, o día 27. Foi a única vez que fun, porque ali había un grupo de persoas que non sei con que criterio foran seleccionadas. Entón, vostede, se é que caeu nese erro, non caia. Desde logo, se se fai unha recepción das festas, pois será para concelleiros, que desexe ir. Penso que non é necesario facer ninguna recepción das festas, pero, bueno, eso xa vostedes saberán. Pero desde logo que non se pode invitar a cidadanía arbitrariamente. Xa vou rematar. Habería que ir pensando neste concello en aumentar a zona urbanizada no que ten que ver con beiras rúas cara a Luía. No seu día, pois aí se instalou un taller mecánico, hai unhas vivendas, é moi perigoso desplazarse a eses lugares por haber un arcén escaso e por non haber aceras. No tema das multas, penso que a lei está ao noso servizo e non estamos nós ao servizo da lei. Penso que os municipales, que non dubido que non intenten facer as cousas o mellor posible, teñen que distinguir claramente o que é o inverno e o verán. Eu outro día iba a aparcar un momento para tomar un café e dixo, bueno, voume mover 15 metros máis, pero se realmente aparcas un luns de inverno ás 8 da tarde nun lugar determinado, a mellor a molestia, e parece que aquí andamos a cazar, a ver quen caza o alcalde, a ver quen caza o concelleiro, e dixen, vou mover o coche porque vai hasta que aparque para que venga a ver do bloque que tamén aparca. Non aparquei. Era absurdo, porque a mellor vas comprar unha cousa, unha libraría e tal, hai veces que é absurdo. Sí que deberían ser estritos os municipais, mesmo tratar de pescar, porque non hai que ser moi avispao para pescar a xente que lle dá mala fama aos restos de propietarios de cans. Entón, previo aviso, por suposto, non son partidario nunca de sancionar a primeira, pero sí que temos que corrixir isto das deposicións caninas. A xente ten que aprender xa a ter un can como hai que telo. E nada máis. E gracias, Carlos. E non, si, non, Rafa. Perdona. A ver, as cartas coa invitación
para a reunión co alcalde, de Nadal co alcalde, envíanos a todas as casas? No. Bueno, eu teño constancia de que Si non. non, fai a pregunta despois. Vale. En canto ao sinal do centro de saúde, eu penso que poñer unha lenda de 8 a 15 horas é suficiente, non? Porque xa está o sinal posto. Que non multen cando... Solo Ana, poñer iso. deixa de facer as preguntas para... Hai moito tempo, penso que cando comenzou a legislatura, eu pedín na rotonda de Espasante, entre Ladrillo e Espasante, que se puxera un sinal, un indicador que puxese Ladrillo e Couzadoiro. Iso eu non sei onde irá a proposta, Vale. pero se se pudese poñer... Tomamos nota deso. E outra cousa, vas a ter en conta as solicitudes feitas nas parroquias para a millora de pistas que non están no POS? Vale, gracias, Carmen. Y Rafa. Sí, bueno, antes de nada, darle la bienvenida a la señora interventora, bienvenida a Ortigueira, le deseamos mucho éxito en su trabajo y mucha suerte. Así que bienvenida, señora interventora. Y que no se vaya pronto. Eso, que aguante mucho tiempo aquí, que será bueno para el funcionamiento ordinario del ayuntamiento. Vamos con las preguntas. Salvo error u omisión, de 24 preguntas que realicé en el pleno anterior, me han contestado 10. Yo no sé qué funcionamiento es esto, señor alcalde. Usted estuvo 4 años aquí sentado. ¿Quedó alguna sin contestar? Yo no sé por qué no contesta las preguntas. Tampoco entiendo por qué no contesta ya las que sabe en el pleno, que era lo que pasaba antes. Y quedaban para contestar 2 meses después en las que había que hacer alguna consulta, o técnica, o jurídica, o por desconocimiento se contestaba después. Pero se le contestaban a todas. De 24 me ha contestado a 10. Por cierto, con diversas mentiras o inexactitudes. Señor portavoz, que me diga que están tratando de consolidar a Feira do Mel, que leva 30 anos, bueno, que ya la gente que le vaya a escuchar va a echar una sonrisa de aquí al año que viene. Claro, si ya está consolidada, hombre, ya está consolidada, lleva 30 años. Señor Girón, haga pregunta y tendrá respuesta. Vale, pues haré preguntas, pero le advierto, o sea, le comunico, perdón. No es debate. Ya, pero estamos en el turno de ruegos y preguntas. Vale, pues un También ruego, puedo una hacer, pregunta. claro, pero puedo hacer un ruego, y le ruego al señor portavoz que sepa que lleva... ¿Sabe perfectamente cómo funciona Lo dudo. el pleno? Lo dudo. Lo sabe perfectamente. Bueno, de lo que tengo también dudas es sobre algo que ha contestado también el señor portavoz, de que viva en Ortigueira usted. ¿Usted vive en Ortigueira? Lo dudo. Nos ha soltado un discurso ahí sobre la promoción económica, sobre tal, y ahora incluso nos ha dicho que ahora que ha sido un error el haber diseñado un polígono industrial. Usted, que hace unos meses, yo no tengo redes sociales, es cierto, pero es cierto que a veces me comunican tal, que se hinchó el pecho de que una empresa había comprado una nave que se hizo, siendo yo alcalde, por cierto, ¿tá? Y que aquello iba a reactivar el polígono industrial, ahora ya ha cambiado de idea. Señor Girón. Estoy preguntándole si Bueno, ha yo cambiado... le voy a advertir de una cosa. Si sigue manteniendo debate, le retiro la palabra. ¿Pero qué debate? Es mi última advertencia. Pregunta, respuesta, o ruego. No va a haber otro, se la retiro, se lo advierto. Tan antidemocrático usted no puede ser. Yo se lo advierto. Estoy preguntándole si ha cambiado de idea. Se lo advierto. Esto no es un debate, es un pleno que tiene un orden y es pregunta, respuesta o ruego. No va a haber otro tipo. En la siguiente le retiro la palabra. Vale, me parece muy bien. Y yo le digo más. Convocaré o solicitaré la convocatoria de un pleno extraordinario para debatir estos temas. ¿Qué prefiere usted? Eso puede hacerlo, cuando quiera usted. Cuando quiera usted. ¿Continúo con las preguntas? Continúe con las preguntas. ¿O con los ruegos? Pero tiene que ser ruego o pregunta. Si no, le retiro la palabra. Se lo advierto. Pero ¿qué parte de la pregunta no entiendo? Ha cambiado de criterio. Hace unos meses el polígono era lo mejor de Ortigueira y hoy ya no vale esa estrategia. Esa es la pregunta. Muy bien. Respóndamela. Ya se la tomamos, ahora la ¿Me siguiente. la van a responder ahora? Sigue la siguiente, todo en la siguiente. Vale. Continúo. Otra mentira que ha dicho. Y tiene usted los datos. En el tema de las multas. Usted nos dice que son multas en verano. Le he dicho que no. Desde septiembre a diciembre. Esos son a los vecinos de Ortigueira. No son a los veraneantes ni por el festival. Vamos con las preguntas que no me contestó.
Si dejo sin contestar 10, se las voy a reiterar, 14. Correcto. Pasa que no pueden coger el vídeo y remitirlas, se las tengo que decir así. Yo le digo que si hace la pregunta, nosotros le tomamos Pero si no me la responde, se las llevo haciendo. Y se la respondemos. Y si no años. hace la pregunta, pues esto no es un debate. Joder, Y sabe cómo funciona un pleno porque estuvo en muchos plenos durante muchos años. efectivamente. Vale. ¿Y Y mi obligación es defender el orden del pleno. qué diferencia hay, verdad, señor alcalde? ¿Qué diferencia hay en el funcionamiento del pleno, verdad? Mire, vamos a ver. ¿Cuándo nos van a presentar el proyecto del campo de fútbol nuevo que usted dijo que tenía los días contados? En este pleno es cierto, he sido un poco no tan trabajador como el anterior, la otra vez conté 900 días. Esta vez no los he contado, pero ya deben de ir cerca de 1000, que usted dijo que tenía los días contados. ¿Cuándo nos va a presentar el nuevo proyecto del campo de fútbol, en los terrenos de la Peguiza? ¿Dónde va situado? ¿Cuál es el presupuesto? ¿Quién lo financia? ¿Para cuánto estará listo? Siguiente pregunta. ¿Qué van pensado hacer 3 años y medio después? 4 veranos han pasado ya, señor alcalde, con la cafetería del campo de fútbol de Morouzos. No lo sabe. Anunciaban hace, ya perdí la cuenta, un puesta en funcionamiento de un centro operativo de lucha contra la velutina en el Centro Social de San Adrián. ¿Cómo van los trámites de su puesta en funcionamiento? ¿Por qué no hizo reuniones con los vecinos para decidir dónde se invierte el plan de la Diputación? Les recuerdo que las reuniones que hizo, las únicas que hizo, eran ilegales, que la Junta Electoral se las paralizó. Propuso usted, y para echarse a temblar, con un reglamento que gestiona los montes de este ayuntamiento, un reglamento para utilizar los centros sociales por parte de los comerciantes. Llevan 3 años y medio trabajando mente. Debe ir a conciencia. ¿Cuánto estará listo para confiar en usted con el tema de los montes? Bien, el centro social de Insua abre cuando le da la gana. Punto. Cuando le da la gana. Usted ahí no manda nada. Le vuelvo a preguntar, ¿por qué? ¿Se puede aplacar en la plaza del ayuntamiento? ¿Sí o no? Mire qué fácil, esto es facilísimo. El Plan General de Ordenación Urbana, trámite fundamental, contratado por mí, siendo alcalde, contratado, que ha sido de él 3 años y medio después. Le pregunté también porque la Consellería de Facenda le exigió ajustes por incumplir el déficit o la regla de gastos. ¿A qué fue debido ese requerimiento de la Consellería de Facenda? Saneamiento del Valeo ha salido aquí también el 4 de julio del 2016. Se firmó el convenio con la Consellería. Usted solo tenía que hacer una cosa, que es entregar las autorizaciones por parte de los vecinos. 4 de julio del 2016. Vamos a entrar en el 2019 y aún no tiene las firmas. Presupuestos del 2018. ¿Cuándo nos los va a presentar? Todos estos temas de Aspromod, pago a proveedores, con reconocimientos extrajudiciales de crédito quedarían solucionados. Y, por supuesto, se podrían hacer inversiones. El capítulo de inversiones pasa a 0. No puede haber inversiones municipales. Quedan a 0. Aparte de que dicho presupuesto tiene 200.000 euros más anuales en el gasto corriente del que tenía yo. Estos son casi 1 millón de euros que se va a gastar usted más en estos 4 años en gasto corriente. Y todos entendemos lo que es gasto corriente. La palabra lo dice. La auditoría, el alcalde, la auditoría, contrátela. Que así ya podemos ver esos gastos que decían que yo tenía desconocimiento de 5.000 y pico euros en un local de hostelería solo de pinchos. La auditoría, señor alcalde, contrátela. Por decreto. Bien. Mire, yo creo que debería de hacer algo, no sé el qué, pues usted es el alcalde, con el tema de la lotería de Navidad puesta a la venta poniendo Comisión de Fiesta Santa Marta. O mandar a la policía local, localizar a la persona que lo puso para que la retire, o colocar unos bandos informativos, porque hay gente que sabe que es muy devota además de Santa Marta, y sabe que hay mucha gente que compra lotería que la está comprando con recargo, pensando que colabora con esas fiestas. Yo creo que debería usted hacer algo en ese tema. Lo del alumbrado navideño ha salido aquí, se lo han preguntado, pero no puedo dejar de preguntárselo yo también. ¿Cómo se ha adjudicado el alumbrado navideño? Hay varias empresas por ahí colocando.
¿Cómo lo han adjudicado? ¿No ha habido ningún trámite de contratación? Ninguno. ¿O ha habido algún trámite de contratación? Dijo usted, sale en el periódico, no es que lo dijera usted, digo, corrijo, sale en el periódico que se iban a gastar 14.000 euros. ¿Se adjudican 14.000 euros con una llamada de teléfono? ¿O con 3 llamadas de teléfono? Parece ser. ¿Cómo se adjudica? Termino. Dragado despasante. Después de las noticias salidas en los periódicos, me informan desde Portos de Galicia que desde que yo dejé de ser alcalde no ha habido ninguna solicitud por parte del Ayuntamiento de Ortigueira, ni solicitud de reunión, ni petición de ningún tipo. Es más, le digo textualmente, a usted no le conozco, en Portos de Galicia. Yo puse en el presupuesto municipal 100.000 euros para contratar el dragado del puerto de Espasante, y usted los eliminó. Al eliminar usted, es lógico, y no llamarles usted, y no ponerse en contacto con ellos, es lógico que pensaron que no era una necesidad para usted. Así que le solicito que en los presupuestos del 2019 incluya una partida para cofinanciar el dragado del puerto de Espasante, como yo me comprometí aquí en este pleno. Termino ya, señor alcalde, me quedaba una. Sí, Fitur. Fitur, yo ya he recibido la invitación. No se nos gaste este año 1.334 euros en un billete de avión para ir a Fitur. Si lo contrata ahora, le sale muchísimo más barato. 1.334. Espero verlo allí. En un billete. Sí, allí estaremos, por supuesto. Muy bien. Y yo encantado de que vayan y les invito a todos a que vayáis a Fitur, a la presentación de nuestro festival. Bueno, finalizamos. Para rematar, quero agradecer a colaboración de toda a Corporación Municipal que permitiu compartir acordos como aprobar a rectificación do erro administrativo que vai posibilitar que Aspromor poida cobrar a subvención de 35.000 euros neste mesmo mes, ratificar o acordo da mesa de negociación do Concello de Ortigueira para que todo o seu personal poida ter coberto o 100% das súas retribucións do mes de inicio de incapacidade temporal, aprobar a solicitude de desafectación dun edificio que estivo destinado a residencia de docentes en estado ruinoso coa finalidade de proceder ao seu derrumbamento e rexenerar este espacio urbano ao tempo que se amplía a zona de tráfico rodado nas inmediacións do CEIR José María Laje. Tamén aprobamos hoxe a solicitude de marcación de costas dunha prórroga de 15 anos de ocupación dos terreos da rexeneración do Porto de Ladrido e do entorno de Furnas. Aprobamos as propostas do POS 2000 2019 de Diputación que suporá un investimento de 1.080.344 que nos vai permitir continuar con actuacións de mellora en diversas pistas do Concello coa instalación de aglomerado en quente, atender o cuidado e mantemento do noso patrimonio como a cuberta da Casa do Concello e a cuberta da Biblioteca Municipal, mellorar a accesibilidade o Salón de Plenos con un novo ascensor cumprindo así que a legislación de accesibilidade a todas as persoas, remodelar a Praza de San Antonio e todo o seu entorno, dispoñer de máis de 300.000 euros para gasto corrente do Concello, incorporar 393.230 euros para o saneamento de Cuíña e aprobar as mocións presentadas facéndonos eco de diversos colectivos como é o personal de PAC e os veciños de Mera. Todos estes acordos